Sae para sentirte mellor, para convivir, para facer equipo. Sae a esquecerte dos problemas, a divertirte ou a bater o récord do mundo, pero sae. Porque se saes a facer deporte, calquera deporte, cando volvas xa non serás o mesmo. Deporte galego. Sae aí e móvete. Está sendo unha competición moi dura. Exixe constancia, disciplina, fortaleza mental e non permite baixar a garda en ningún momento. Xamais tiveramos un adversario como este. Freounos en seco, obrigounos a reinventarnos e silenciou as bancadas. Todas as dificultades, o deporte federado galego nunca tirou a toalla ante a pandemia. A base de esforzo, sacrificio e unidade, conseguimos sair adiante ata alcanzar esta nova normalidade. Estamos intentando superarnos a nós mesmos, ser mellores con nosos rivais, traballar coa base, dar pasos cara a igualdade. Sigamos sendo fortes co deporte, iso sí, sempre con sentidiño. Nos tempos da COVID, somos paixón e resiliencia. Somos o Deporte Federado Galego. En cuanto puedas. Camina a Galicia. Saiamos disto con sentidiño. Cando fagas deporte, aumenta a distancia de seguridade canto máis rápido vayas. Procura non tocar mobiliario urbano nin compartir material deportivo. Segue as recomendacións sanitarias e ten sentidiño. Infórmate en coronavirus.sergas.gal ou no 900 400 116. Xunta de Galicia. Sae para sentirte mellor, para convivir, para facer equipo. Sae a esquecerte dos problemas, a divertirte ou a bater o récord do mundo, pero sae. Porque se saes a facer deporte, calquera deporte,
Cando volvas xa non serás o mesmo. Deporte Galego. Sae aí e móvete. Non a violencia física nin psicolóxica, non a violencia económica nin a sexual, non os abusos sexuais, non o acoso sexual, non a trata de mulleres e nenas explotadas sexualmente, non o maltrato, non o maltratador, non o machismo, porque fronte á violencia de xénero só cabe unha resposta, sen ningún xénero de dúbida. Non. Moi boas tardes dende a piscina municipal Antía García. Boas tardes a todas e a todos. De novo, aquí seguimos con este Campeonato Galego Infantil Cadete, con esta segunda sesión deste campeonato das categorías cadete e infantil que organiza a FESGA conxuntamente co Club Acuático Umia. Boas tardes, Gabri, que tal, comiches? Boas tardes, Rubén, sí, a verdad que se agradeció un pouco este descanso da comida. Nada, unha comida moi boa aquí en Caldas, tedes, a verdad, non hai queixa ninguna. E, bueno, a disfrutar outra vez a semana de tarde. Vamos a facer un pouco de pelota aí aos hosteleiros do Concello de Caldas. A verdad que se portaron moi ben, todo o mundo veo encantado da comida, tivemos pouco tempo para comer, pero bueno, o importante é agora volver a disfrutar desta competición. E vemos aí xa nas imaxes que temos preparada a primeira proba da tarde. Recordamos vos a todas e a todos que ahora a tarde imos a poder disfrutar de dúas probas, a proba de ascenso corrista en categoría infantil, 200 supersocorrista en categoría cadete e tamén o 50 rescate máis 2 relevos. E aí temos, Gabri, xa a primeira serie da tarde no censo co infantil feminino. Quen vai nadar? Temos xa aí preparada a serie 1 da prova de censo corrista infantil femenino. Temos na serie 1, pola calle 1, temos a Alba Gerpe, do Club Natación Santa Comba. Pola calle 2 temos a Noa González, do Club Natación Cerceda. Pola calle 3 a Daniela Gesto, do Club Natación Cerceda. Pola calle 4 a Ariadna Riobó, do Club Sarmento Arteixo. E pola calle 5 a Carla Martínez, do Club Acuático Omia. Vamos con esta primeira proba. Nesta proba as deportistas, como podedes ver na imaxe, nesa preciosa imaxe da piscina Antía García, van a nadar 50 metros co floppy con aletas, van a dar un volteo, a tocar a parede e van a enganchar ese floppy e nadar outros 50 metros. En total, 100 metros, 4 largos, para comezar esta segunda sesión do Campeonato Galego Infantil Cadete de Salvamento Deportivo.
Arrancamos aí ca primeira serie desta 100 metros socorrista que, permíteme decir, Rubén, parece moito a prova que tuvemos a mañá, non? A prova dos 100 metros aletas que consistía en remolcar un maniquí que tiñamos debaixo da auga, pero neste lugar temos que volver, clicar ese floppy e facer outros 50 metros. Gabi, aproveitamos como sempre para comentarlle a toda a xente que nos está desvendo que está subindo os usuarios minuto a minuto, que nos comentedes o que queirades. Temos o chat aberto, temos comentarios abertos para saudar, para enviarnos preguntas, dudas, o que queirades. De verdade, Canor, facedenos a tarde moito máis agradable aínda, podendo lervos a todas e a todos desde o lugar onde estedes. Tamén, por suposto, agradecer unha vez máis aos 5 bares que hoxe en Caldas están retransmitindo, o Torque, o Nino, o 5J, o Termas. E olvídome un, como sempre, este é o desastre do directo, verdad? Non pasa nada, que os recordo ahora. Moitas gracias, en todo caso, á Asociación de Hostaleiros de Caldas de Reis. E vamos a ver como esta serie acaba agora mesmo en un 19 para Daniela Gesto. Chega en primeiro lugar Daniela Gesto, en segundo lugar pola calle 2 temos a Noa González, en terceiro lugar Adriana Riobo polo club Salmento Arteixo. Estaba comentando que me faltaba o Roquiño, o bar Roquiño, mítico bar que tamén de Caldas tamén está hoxe retransmitindo en directo. Enviamos un saúdo a toda a xente que nos está agora mesmo vendo desde ali. Sentadevos, tomade asento, preparade cafeciño, cervexa, chupito, que sexa, que vamos a pasar unha tarde ben divertida. Está unha tarde terrible no tema climatolóxico, pero aquí estáse de maravilla na piscina municipal Antía García de Caldas, e vamos a tomar como referencia ese tempo de Daniela Gesto, ollo, un tempo de un 19, bastante ben. Non sei como son esas mínimas aí, Gabri. Vamos a revisar un momentiño as mínimas do censo corrista infantil femenino, mínimas españolas. Sí, decíamos pola mañán, cada prova que estábamos, as mínimas, bueno, ahora diremos as do censo corrista infantil femenino. Aquí abaixo, por aquí, censo con... Aquí está. Témolas aquí para as infantís de primeiro ano. A mínima a batir será de 1 minuto 17 segundos e para as infantís de segundo ano será de 1 minuto 15 segundos. Vamos con esta serie 2, vai nadar na pista 1 Lía Parga do Salvar, na 2 Irene Martínez do Vila García, na 3 Alejandra Casal do Sisca, na 4 Alba López do Sisca, que non está, ese causa baixa, e na 5 Amanda Martínez do Santa Comba. Vamos alá con esta, vamos alá, dalle, Gabri, dalle. Arranca aí esta segunda serie que xa vemos esa deportista do Club Sisca, Alejandra Casal. Xa vamos vendo como van evolucionando estes volteos, estes buceos moito máis difíciles co floppy, debido a que nos poden frenar, aínda que tamén ten a súa técnica, non? Ese buceo co floppy ou co tubo, se podense chamar das dúas maneiras, non? Ese buceo no que temos que ir un pouco máis arriba da media lámina, que sería un pouco máis arriba da mitade da agua, onde o floppy casi nos dera nas aletas para que non nos frenara. Sempre moi pedagóxicos, sempre maravillosos os comentarios técnicos dun dos mellores deportistas, senón o mellor deportista galego na actualidade, masculino, Gabi. Sempre aprendemos cousas con Gabri todos os días, e nesto de uno clavo, non? Esta prova é unha das probas máis técnicas de todo o salvamento. Cando vemos que vai a acabar esta serie en primeiro lugar, parece que Irene Martínez do Vila García, con un tempo de 1.22 collinlle eu, 1.23 para Alejandra. Ahora chegan tamén a Amanda en a pista 1 Lía. Vamos a tomar ese 1.22 tamén como referencia. Comentábamos ese 1.19 antes de Daniela Gesto
que iban a primeira serie cun tempo acreditado de 1.23, baixou en 4 segundos, que non está nada mal para empezar a tarde xa, non? Unha mellora notable, xa como viñamos dicindo pola mañá, nunha prova de 100 metros e por encima con aletas, é unha baixada moi importante, vemos que eso é boa señal, vemos que os deportistas evolucionan e polo tanto o salvamento galego tamén vai evolucionando. Que nos den a nós esas melloras de 4 segundos, de 5, verdad, Gabri? Bueno, falo como ex deportista, como de outro, xa, ninguén entenda mal, non? Pero sí é certo que, bueno, a ver, para ter un pouco de referencia, evidentemente son probas de 4 largos, 4 voltas á piscina, evidentemente unha mellora de 4 ou 5 segundos, xa nun tempo bastante destacado, como son estes, sempre falamos de censo corrista infantil, todo que sea por debaixo de un 30 nesta categoría está ben, todo o que sexa por debaixo de un 25 está moi ben, e estas deportistas teñen tempos acreditados un poquinho mellores, non? Vamos ter en conta, claro, evidentemente a idade, a curta idade, e que, bueno, evidentemente é unha proba tamén que desgasta moito, non? Segundo 50, sobre todo. Xa temos preparadas as deportistas da Serie 3, temos pola calle a Clea Martínez do Club Salvamento Socorrismo Carballo, pola calle 2 temos a Paula Vilar do Club Salvamento Acuático Laracha, pola calle 3 a Daniela García do Club Salvamento Acuático Laracha, pola calle 4 a Vera Parada do Club Salvamento Vila García e pola calle 5 outra compañera de Vila García, Ane Vicente. Imos alá, Gabri, contáronme antes, contoume un paxariño que está a clasificación un pouco apretada, non podemos decir moito máis, pero contarnos que a clasificación xeral pois anda bastante apretada, polo que todos os puntos que se sumen ahora da tarde poden ser xa non importantes, senón decisivos de cara a gañar este campeonato galego infantil cadete. Recordamos que ao final haberá non entrega de medallas, que se están entregando de xeito individual por tema de protocolo anti-Covid, pero sí faremos ao final unha breve entrega de trofeos que as autoridades estaremos en directo ali desde o fondo da piscina, que ahora seguramente veredes, aí están preparados os podiums que temos sempre alá no fondo, e aí entregaremos esas medallas cando vemos que na pista, neste caso na pista 4, Vera Parada chega primeira, pero iso nunca é sinal de sair primeira, non? Non, porque xa vemos como Ane Vicente, polo Club Salvamento Vila García, na calle 5, xa toma a dianteira desta proba, pero bueno, vemos nos últimos 25 que se va a decidir todo. Un duelo de equipo parece que vamos a ter, moi perseguido pola deportista do Sal, Daniela García, pero finalmente vemos como Vera Parada se vai alzar con a victoria desta Serie 3. Vemos Vera que toca en primeiro lugar cun tempo dun 17, en segundo lugar toca Ane Vicente cun tempo de 1.21, en terceiro lugar toca Daniela García polo Club Salvamento Laracha. Moi destacado ese 1.17, polo momento a mellor marca da tarde. Bueno, creo que tamén cerca desas marcas mínimas para poder acudir ao Campeonato de España. Recordamos a marca mínima en infantil de primeiro ano, é dicir, deportistas nacidas no ano 2011 é 1.17, e deportistas nacidas no ano 2010 é 1.15. Recordamos ese Campeonato de España que levamos todo o día recordando, pero hai que recordarlo moitas veces, Gabri, porque para nós é moi importante, non só para a UMIA, senón para o deporte galego, que teñamos a posibilidade de celebrar aquí un Campeonato de España na nosa comunidade, no noso país. Vai ser o 23-24 de abril, haberá un montón de clubes e falaremos un poquinho máis del. Vamos agora con esta serie, mentras... Temos aí preparada a Serie 4, na calle 1 temos a Mariña Cores, do Club Salvamento Vila García, na calle 2 a Sofía Mata, do Club Salvamento Acuático Laracha, pola calle 3 a Marta Iris, do Club Salvamento Socorrismo Carballo, pola calle 4 a Noa Rodríguez, do Club Salvamento Socorrismo Carballo, e pola calle 5 a Sara Vázquez, do Club Natación Santa Comba. Vamos alá con esta serie, tempos acreditados xa entre o 1.16 e o 1.20, tempos moi interesantes. Vamos a ver as prestacións das deportistas infantiles.
Hemos, Gabri, dúas cousas técnicas a comentar aquí, sobre todo a saída. A saída é moi complicada porque hai moitos elementos que poñen en riba do pollete, non? En primeiro lugar o corpo, as pernas, en segundo lugar as aletas, e en terceiro lugar o floppy. Non, hai varias maneiras de facelo. Si hai varias maneiras de facelo, cal é a mellor a que se nos adapte a cada un. Temos diferentes maneiras de salida, como pode ser a que ven sendo máis antiga, eu creo, que é co floppy ou o tubo na espalda, que, bueno, ten a súa complicación para enrollar o noso corpo, sí. É que cando caíamos na auga se nos vai, non? Depois tamén temos outra forma de poñelo no pollete ou tamén entre as pernas. Sí, en todo caso tamén hai outra cuestión técnica que teñamos que comentar, que é o tema do cliqueo, o tema de cando chegan os deportistas no primeiro 50, se paran, dan o volteo e teñen que cliquear. Canto é un tempo, digamos, normal, aceptable de cliqueo? Gabri, 4 ou 5 segundos, 6? Sí, aproximadamente un tempo por debaixo dos 4 segundos xa sería un tempazo estratosférico, e por debaixo dos 5 segundos xa sería moi bo clicaxe. Vemos como gañou esta serie cunha remontada espectacular Sara Vázquez. Collinlle un 13. Collinlle, vamos a ver aquí a repetición, un 13. Sara Vázquez, a deportista do Santa Comba, con un 15. Chegou, neste caso, na pista 3, Marta Iris. Tamén chegaban despois o resto de deportistas todas, en todo caso, por debaixo dese un 19, un 20. Vamos a ver si, bueno, dende logo, Sara Vázquez, a falta de confirmación oficial, baixa dese un 15, sería mínima para ese campeonato de España. Unha mínima, pois a verdade que un éxito moi destacado para un club de Santa Comba, un club de recentísima creación. Xa, así que a nosa noraboa e, por certo, un saúdo a toda a xente que nos está vendo de Santa Comba, que sabemos que están en algún bar de Santa Comba, pódenos enviar un saúdo se nos escoitan agora. Benvidos a este deporte e esperemos que sexa por moitos anos. Xa temos preparada a última serie, temos xa pola calle 1 a Lidia Calviño do Club Natación Xamento Estrada, pola calle 2 a Lucía García do Club Natación Cerceda, pola calle 3 a Elena Pena do Club Natación Cerceda, pola calle 4 a Ainhoa Saúl do Club Natación e Socorrismo A Estrada e pola calle 5 a Gisela Becerra do Club Sal. Pois ollo, Gabri, ollo ese tempo de Sara Vázquez, un 13, é o tempo que ten acreditado, neste caso, na pista 3 como mellor tempo, Elena Pena. Vamos a ver se poden baixar ese tempo. Tamén moito ollo a deportista, unha de deportistas revelación da xornada de hoxe, Gisela Becerra do Sal. Vamos a ver que dá esta serie e vamos ver tamén as prestacións de Ainhoa Sagu, unha deportista estradense na pista 4, que vemos como pon a un lado floppy, é outra das opcións, verdade? Poñela no medio das pernas ou a un lado, sempre moi importante poñer a corda por diante, porque senón pois podemos ter un problema na saída. Aí saen un poquinho máis tarde Ainhoa, última serie. Última serie, vamos coñecer a campeoa galega, pode ser nesta prova ou nesta serie, perdón, ou podría ser da serie anterior, como dixeches antes. Vamos a verlo, porque ese tempo de Sara Vázquez deixou o listón bastante alto e calquera erro que poidan cometer estos deportistas fará ela campeona galega. Vamos a ver tamén as deportistas do Cerceda, gran escola de atletistas que polo momento chega en primeiro lugar no 50, tanto Lucía como Elena. Fundamental este momento, cliquean rapidísimo, sobre todo Lucía. Tamén Ainhoa na pista 4, comezan os gritos na piscina, xa non escoitamos nada. Comezan as emocións nesta piscina, nesta xornada de tarde. Nótase xa que é a última serie desta prova Censo Corrista, onde parece que a deportista Lucía García se vai facer co título de campeón galega. Ten que aguantar, leva un 0-5, vai a baixar, vai a gañar. Vai a mellorarse un 13, atención, toca en un 12, campeona galega Lucía García, con un 14, chega en segundo lugar Lidia Calviño do CNS, e vamos a ver o resto das chegadas.
Vamos a ver aquí ahora rápidamente na repetición, porque eu creo que terceira chega Elena Pena. Vamos a verlo ahora. En todo caso, vai a ser un medalleiro de infarto. Varias deportistas están por debaixo dese 1.16, mentre nos empezan a enviar saúdos dende Santa Comba, Forza Santa Comba. Ánimo, chavales. Por certo, Gabri, vamos a ver esta serie e depois recórdame. Bueno, creo que temos un momentiño que están os árbitros deliberando. Vamos a comentar moi rapidamente algún dos resultados da mañán que nos quedaban. O 100 remolque maniquí cadete masculino. En quinto lugar quedaba José Francisco García Viñán do Salvar. En cuarto, Anxo Toris do Vila García. Bronce, Mario Chacón do Sada. Prata, Luis Negreira do Sal. E ouro, Juan Martín Rodríguez de la Fuente do Sal con un 07.62, con ese tempazo que víamos a mañán na última serie. Vamos ahora a comentar moi rapidamente o 100 feminino. O 100 aletas cadete feminino que gañaba a deportista local Lidia Boy. Vamos a comentar rápidamente os cinco primeiras. En quinto lugar quedaba Lucía Añón do Sal. Cuarto para Xiana López do Sada. Terceiro bronce, unha medalla máis para Sarai Puga do Sisca. Prata, Carolina Baliño do Astrada con un 10. E ese ouro finalmente con un 08.19 para Lidia Boy Agrasar. Despois comentamos o 100 aletas infantil masculino e femenino. Vamos con esta primeira serie. Xa temos aí a primeira serie de censo socorrista infantil masculino preparada. Nesta primeira serie nadarán pola calle 1 Hugo García do Club Natación Cerceda, pola calle 2 Fabián Martínez do Club Salvamento Socorrismo Carballo, pola calle 3 Mateo Fraga do Club Salvamento Acuático Pontevedra, pola calle 4 Unai Queijas do Club Salvamento Arteixo e pola calle 5 José Manuel Vicente do Club Natación Salvamento A Estrada. Seguimos con esta proba de censo socorrista, ahora en categoría infantil masculina. Recordamos ya a toda a xente que nos está vendo que xa son aí 142 usuarios, 142 dispositivos, digamos. Seguro que nos está vendo moitísima máis xente, por lo menos iso multiplicado por 4 ou por 5. Recordamos que eses son deportistas nacidos no ano 2011, neste caso, nesta serie, todos no ano 2011. Infantiles de primeiro ano que van a nadar eses 50 metros, a dar todo o que teñen co floppy e van a depois cliquear e nadar eses 1.50 co floppy cliqueado. Aí salen eses deportistas. En primeiro lugar vemos a Mateo Fraga pola calle 3, ese deportista adiantado do Cruzamento Pontevedra. Vamos a ver como leva ese segundos 50 metros. Toca en 36. Ese licaje moi rápido. Cliqueo en 4 segundos. Está facendo todo ben, digamos, non? Licaxe moi rápido de Mateo Fraga. Gran diferencia que marca cos seus contrincantes, con José Manuel Vicente pola calle 5 e con Unai Queijas pola calle 4. Vamos a ver este final. Vemos ese último esforzo de Mateo do Club Salvamento Sapo. Vai a acabar cun tempo moi destacado. Mateo tiña un 26 e vai a rachar ese tempo que tiña con un 20. Segunda posición, un 24 para José Manuel Vicente. E ahora en terceira chega Hugo García, cuarta Unai. E tamén chegou agora, neste caso, Fabián Martínez. Un 20, non está nada mal, Gabi. Tiña un 26, baixa 6 segundos. Saloulle todo ben, fixo todo ben, digamos, non? Fixo primeiro 50 ben, o volteo ben, as cuestións técnicas ben. Pois si, evidentemente, si se fai todo ben, técnicamente sempre hai bo resultado, non? Evidentemente hai que nadar rápido, hai que dar as pernas o máis rápido posible, pero nesas probas son prácticamente, bueno, din os especialistas que o salvamento é un deporte de dúas porcentaxes, non? 60% técnica, pois 40% evidentemente o demais, non? A cuestión de física, a cuestión tal, pero é un 60% técnica. En estas probas, pois evidentemente
súbese aínda máis esa porcentaxe, non? É dicir, calquera erro non volteo, calquera erro ou tardar un poquinho máis do normal cliqueando, pois podete condenar a facer un tempo realmente pois moito peor do que realmente estarías para facer condicións normais, non? Sí, Vamos xa alá. temos por aí preparados os deportistas da Serie 2 infantil masculino. Temos pola calle 1 a Hugo González do Club Natación e Salmento a Estrada, pola calle 2 a Daniel Nogareda do Club Salmento Acuático Laracha, pola calle 3 a Nicolás Carballo do Club Natación e Salmento a Estrada, pola calle 4 Martín Seoane tamén do Club Natación e Salmento a Estrada, e pola calle 5 a Pablo Suárez do Club Salmento e Socorrismo Carballo. Vamos alá, estes deportistas teñen acreditadas marcas de 1.24, 1.25. Vamos a recordar aí rapidamente, Gabi, por certo, como están esas mínimas para o Campeonato de España. Pois tamén son mínimas complicadas para deportistas masculinos. Saída xa Eso. esa Serie 2, sí, comenta. Estaba vendo que a mínima infantil de primeiro ano 2011 un 17 e a de ano a do segundo ano un 15. Bueno, son xa tempos moi destacados, Gabi, non están á altura da maioría da xente. A verdade é que as mínimas pois son sempre, digamos, marcas moi restrictivas, sí, non, para a Campeonato de España. Lóxicamente porque xa estar a un nivel superior a un campeonato galego, xa estar a un nivel nacional, un nivel que xa nos exixe moitas horas de entreno, moito sacrificio, sobre todo ter moita cabeza para aguantar estes nervios que podemos ter nas probas, aguantar esa fatiga, finalmente romper esa barreira da mínima. Sí, Gabri, temos que falar neste punto, temos que falar, en decir, da evolución deste deporte, o salvamento deportivo en Galicia. Eu recordo hai non moitos anos aínda que ir a un campeonato de España era non era un obxectivo dos clubes, era prácticamente unha recompensa na cal un deportista con moita sorte, algún deportista podía conseguir. Ahora, pois, evidentemente, con esta grandísima evolución que está tendo o deporte, este deporte en Galicia, pois prácticamente é un obxectivo de todos os clubes xa non levar a un deportista, senón levar a varios deportistas, non? Mentre vimos que gañou esta serie Dani Nogareda do Laracha con un 20, seguido os deportistas do CNS, Nicolás Carballo e Martín Seoane, fixeron un 24, un 25, moi cerca desas súas marcas. Gabi, comentábamos agora, non? O que se convertiu hai anos nunha especie de, bueno, digamos, de lotería e de recompensa, así, digamos, un pouco de sorte. Ahora é algo habitual, os clubes galegos están pelexando por ir aos campeonatos de España, é un obxectivo máis, ir a copas, ir a campeonatos, e iso que demostra é a melloría e o aumento de nivel que hai en Galicia nestes anos, non só a nivel de número de fichas, que é incontestable, pasamos de máis de 1000 fichas agora, senón o nivel tamén dos deportistas, non? Vemos campeonatos de España en piscina con moitos deportistas. Home, hai que citar o campeonato de España no pasado de praia, na que non sei cantos medallistas galegos houbo, pero unha animalada, eu perdín a conta. Entón, bueno, boa sinal para o noso deporte, non, en Galicia? Sí, unha boa sinal, esa alta participación galega no Campeonato de España, que non só a participación, tamén son, como decías ti antes, os medallistas, o gran número de medallistas que ten agora a comunidade galega neste deporte. Vamos ahora con esa terceira serie, vai nadar na pista 1, Xoel Castro do Vila García, na 2, o Pedro Camaño Verdía do Sal, na 3, Marcos García do Vila García, na 4, David Carballo do Vila García e na 5, Daniel Lorenzo do CNS. Todos tamén con marcas acreditadas entre un 22 de Marcos e un 24 de Xoel Castro na pista 1. E vamos a ver como se lles dá esta primeira proba da tarde, este censoco infantil. Gabi, ti como te encontras para a semana que ven? Bueno, non des pistas aos rivais, pero podes comentar algo. Estános vendo pouca xente ahora. Como sí, bueno, xa como te encontras? É o teu pico de forma para a semana que ven ou non, realmente? Sí, a verdade é que a temporada estuvo planificada polo noso gran entrenador Diego López, que empezou esta temporada con nós, a verdade, moi contentos con el, que xa nos marcou como obxectivo
o campeonato galego, gañalo, tamén entendo, o claro. campeonato de España. Vamos a por todas, bueno, eso é o que se intentará. Tedes un relevo moi interesante en esa categoría junior, imos a verlo a semana que ven. Poderemos verlo en directo tamén por esta canle da Fesga, será o sábado 19 e o domingo 20 a partir das 10 da mañán, e mentras vemos aí en pantalla destacado a Marcos García, a David Carballo, do Salvamento Vila García, Marcos García que lle caeu unha aleta e parece que non vai a continuar, aí o vemos na entrada. Unha auténtica pena. Comentar aquí a nivel técnico, bueno, aquí temos unha cuestión pola cal se pode descalificar que se pasa os 10 metros, Gabi. Sí, como é se iso? pasa ese 10 metros de clicaxe, será razón de descalificación. É un aspecto técnico co que tamén podemos xogar, non? Ese clicaxe que non só temos que clicar e quedarnos parados, non é boa cousa. Eu creo que mentre non cliquemos, seguir dando aos pés, porque así seguimos avanzando metros, a vez que facemos ese clicaxe, que ten que ser o máis rápido posible. Vemos como gañaba esta serie David Carballo, do Salvamento Vila García, un 22, e tamén lle collín un 22 a Pedro Camaño, seguro que papá e Rubén Camaño Verde, Rino colleu, parou o crono un pouco antes que nos manda aí, eu collín un 22, en todo caso, moi bo tempo. E en terceiro lugar chegaba Xoel Castro. Temos aí un montón de comentarios, a maioría animando o Sisca, tamén nos pide aí Juan Manuel García Caracedo que enseñemos a xente que hai nas sillas de arriba, non sei se refira a nós, pero depois mandaremos un saúdo aí en directo. Inda que, bueno, con escoitarnos é bastante xa, Gabri, xa vernos xa sí, igual é unha auténtica tortura. Tampouco queremos que a xente teña un domingo fastidiado, vamos a darlle un domingo, domingo bonito a xente. En todo caso, seguimos tendo referencia a ese 1.20 que facía, por certo, na primeira serie. Falábamos antes de Mateo Fraga, do Sapo, saílle todo ben, técnicamente todo ben, e está, eu creo que como referencia, aínda ese mellor tempo. Xa temos preparados os deportistas da Serie 4. Pola calle 1 temos a César Vieira, do Club Salvamento Sada. Pola calle 2 a Mateo Cerviño, do Club Salvamento Escolimo Carballo. Na calle 3 a Saúl Rodríguez, do Club Acuático Umia. Pola calle 4 a Antón Loureiro, do Club Acuático Umia. E pola calle 5 a Tomás Fernández, do Club Salvamento Arteixo. Vamos con esta penúltima serie, xa tempos acreditados entre o 1.20 e o 21.90. Dous deportistas do Umia, un deportista do Sisca, outro do Salvar e outro do Club Salvamento Sada. Vemos diferentes formas de sair, hai deportistas que poñen no muro da piscina o floppy, outros que queren saltar con el directamente desde o pollete. E aí no fondo tamén estamos vendo a varios colaboradores, tamén a José Luis Suárez, que hoxe veo como sempre, botaron a man a sacar esas imaxes que sempre colga, imaxes maravillosas que colga sempre no seu perfil de Facebook chamado Fotografía Deportiva. E aí vamos con esta penúltima serie na pista 3, con mellor tempo vai Saúl Rodríguez do Umia. Saúl, que era medallista mañán na proba 100 obstáculos. Vamos a ver que tal se lle dá a proba. Deportista destacado debido a que é do ano 2011, infantil de primeiro ano, cousa que lle ven en desventaxa con outros dos seus compañeiros que son un ano maiores que eles. Sí. E como decíamos pola mañán, nestas categorías notas esa idade, verdad, Rubén? Moitísimo, nestas categorías un ano é moitísimo. Vemos que lle saiu rapidísimo neste caso Saúl. Ahora saen o resto tamén destacado na pista 1, arriba da imaxe César Beira do Salvamento Sada. Bonita pelexa por ese segundo posto tamén entre Antón Loureiro, Tomás e o deportista do Sisca, Mateo. Últimos 25 metros para estes deportistas. Saúl que sigue en cabeza, pero moi perseguido con o deportista César Vieira do Sasa. Veremos esta últimos 10 metros que parece que César Vieira se vai a empoñer ante o deportista Saúl do Club Umia. 1.19,
Un 20 para Saúl. Un 20 para Saúl. Sí, e un 22 chegan o resto. Ese un 19 vamos a terlo moi en conta. Terceiro posto para Antón Loureiro tamén Sí, do Club Umia. creo que tocou terceiro. Vamos a ver aquí a repetición. Vamos a ver agora que temos. Gran remontada de Antón, que tivo algúns problemas co floppy, sobre todo no primeiro 50, víamos aquí en directo. En todo caso tamén Antón, fillo do ilustre Javi Loureiro, que a semana pasada tamén conseguía ser campeón galego en varias probas da categoría máster e coxa anda por aí, co resto de colaboradores do UMIA, os que sempre hai que agradecer, porque sen colaboradores isto é absolutamente imposible. Todos os que estades vendo sabedes que hai que mover maniquís, hai que poñer, quitar obstáculos, hai que facer varias cousas. Aquí temos un grupo de colaboradores tamén. Por certo, outro grupo de colaboradores que non se ven nas cámaras, pero que están por aí fora. Bueno, algún sí que podedes ver aí ao fondo, pero a maioría está na cámara de saída precámara. Xente da directiva do Club Acótico Umia e papás e mamás do club local, que agradecemos moitísimo a súa axuda. Xa temos preparada a Serie 5. Na calle 1 temos a Juc Pensado, do Club Salvamento Socorrismo Carballo. Na calle 2, outro compañeiro do Club Salvamento Socorrismo Carballo, Hugo Bardanca. Na calle 3 a Leonel Marín, do Club Natación Salvamento Estrada. Pola calle 4 a Víctor Negreira, do Club Natación Santa Comba. E pola calle 5 a Damián Laje, do Club Salvamento Vila García. Vamos a ver aquí ese duelo entre Leo Marín e Víctor. Por suposto, co permiso nesa pista 5 de Damián Laje. Leo Marín ten un tempo acreditado de 1:12, un tempazo absolutamente increíble, e xa arranca pois poñendo toda a carne no asador e dicindo aquí estou eu, non vou a perdoar nin un metro. Síguelle con moita potencia tamén Víctor Negreira dos Club Salvamento Santa Comba. Saben os dous moi parellos. Veremos ese clicaxe donde normalmente Rubén se fan as diferencias. Sí. Deportistas no que Leonel e Víctor tocan nos 34 34. segundos. Veremos ese enganche. Leonel, Bueno, muy bien, muy rápido. Vaya duelo, vaya a ver ahora. Duelo por ese ouro entre Víctor Santa Comba e Leo Marín do CNS. Pode ser que Leo teña unha ventaxa no último largo, simplemente ventaxa visual, pero sempre importante, Gabri, esa pequena ventaxa. Bueno, fai un volteo, un volteo lo que gana a proba, Sí. Ganou a proba nese volteo. Xa lle saca máis de un corpo ao seu Que bo. compañero Víctor. E vemos Leo como vai tocar en Un 13. Víctor toca en un 15 en terceiro lugar. Toca pola calle 2 nun tempo de un 18 Hugo Bardanca. Vaya tempazo, vaya serie, e o que levamos todo o día dicindo que nos chamarán pesados algúns pais, pero a importancia descomunal que ten a técnica neste deporte en todas e cada unha das súas facetas. Vímoslo ahora en directo. Un volteo pode ser un ouro. Un volteo pode significar perder ese ouro. Neste caso, Leo deu un volteo perfectísimo. Non é fácil porque temos que explicar que eles levan unha cincha neste caso do floppy, leva unha corda, que a veces leva unha corda no medio das pernas, vai un pouco liada, é complicado, e sobre todo nese volteo a veces engánchase, que é o que lle pasou a Víctor do Santa Comba, e aí aproveitou esa pequena debilidade Leo Marín para facerse cun novo ouro, neste caso na proba de 100 socorrista. Bueno, pasamos agora de modalidade de proba. Tócalle o turno ás cadete femenino, a proba de 200 super socorrista. Eu creo que é a proba máis larga xunto cos obstáculos de este salvamento. Temos xa preparada a Serie 1 pola calle 1 a Nerea Varela do Club Salvamento Socorrismo Carballo, na calle 2 a Begoña Martínez do Club Salvamento Acuático Pontevedra, na calle 3 Catuxa Suárez do Vila García, na calle 4 Irene González do Salvamento Vila García, e pola calle 5 tamén do Club Salvamento Vila García, Carla Costa. Vamos a explicarlle moi rapidamente a xente, Gabri, en que consiste esta proba, que o ten todo. Esta é a proba, digamos, máis completa
do salvamento en piscina. E vamos a intentar explicarlo moi rapidamente. As deportistas que están vendo ahora na imaxe van a ter que nadar, en primeiro lugar, 75 metros, 3 largos a crawl. Nese terceiro largo, no fondo da piscina da outra parte, van a ter un maniquí, xa maniquí grande, maniquí pesado, podemos decirlo. Teñen que baixar, collelo, remolcar, outro 25 metros, e a partir de aí, coller esas aletas que estamos vendo na salida, coller o floppy, poñelo, e nadar outros 100 metros. Como se nadan esos últimos 100 metros? Pois digamos que sería un censo corrista, digamos, para elas, non? 50 nado co floppy, e os últimos 50 cliquear e arrastrar ese floppy. Unha das probas máis completas. E aí vamos, nesa primeira serie, vamos a poder disfrutarla ahora en directo desde a piscina Antía García de Caldas de Reis. Pois arranca esa primeira serie desta proba. 200 super socorrista. A nadadora Begoña Martínez polo sapo sai moi forte, perseguida tamén polas compañeiras do Club Salmento Vila García. Un volteo moi bo da nadadora do Club Salmento Pontevedra. Saen como se foran 100 metros, Gabri, decir. Saen como se foran 50 metros, son 200 metros, recordamos. Primeira posta de 3 largos, 75, bueno, pasan por 34, vamos. Saíron a darlo absolutamente todo, bueno. Tempazo de pase que, bueno, veremos si se paga despois ou non, claro. Consiguen aguantar, pero, bueno, cada un ten que tirar as súas bazas donde é bo, non? Por exemplo, hai, bueno, deportistas que son mellores nadadores, que eses primeiros 75 metros os fan moito máis rápido para gañar ventaxa, e os deportistas que son mellores en arrastre aproveitan eses 25 metros remolque, e por último os atletistas aproveitan ese, como decías ti, ese 100 socorrista dentro do 200 super socorrista para recuperar o tempo perdido, non? Vemos como están remolcando neste caso a deportista da pista 2 Begoña Martínez a crawl, a deportista da pista 4, Vila García, Irene, a espalda. Estamos aquí comprobando as marcas mínimas para poder acudir ao Campeonato de España. Neste caso vamos a comentarvos. Son 2.52 para cadetes do ano 2008 e 2.58, un pouquiño máis asequible para cadetes de primeiro ano. Ainda así, bueno, pois son mínimas complicadas. En este caso aquí tamén hai unha barreira grandísima, que é esa barreira dos 3 minutos. Neste caso un poquinho máis, podemos falar na categoría cadete femenina desa barreira un poquinho dos 3.10, 3.15. Todo que sexa por debaixo diso está ben. E xa temos aí a deportista do Salmento Vila García en imaxe, Irene González, que acaba xa de clicar eses últimos 50 metros que lle quedan, os 50 metros que se pode decir máis duros, perseguida pola súa compañera do Vila García, Carla Costa, e pola compañera tamén do Salmento Acuático Pontevedra, Begoña Martínez. Vemos que leva moita frecuencia, neste caso na pista 4 Irene, continúa ca mesma frecuencia prácticamente do metro 1, vai a ganar, vai a estar moi cerca deses 3 minutos. Vamos a ver en canto para o crono en 3.03. Irene. Moi bo tempo para a deportista de Vila García. En segundo lugar 3.9. toca Begoña Martínez polo sapo con 3.9. En terceiro lugar Carla Costa tamén do Club Salmento Vila García con tempo moi parello de 3.9. Proba moi ben, todo falábamos antes, Gabri, todo que estea por debaixo deses 3.10, 3.15 está moi ben, moi destacado. Vamos a ter en conta que estas deportistas xa levan 3 probas e 2 relevos, xa levan bastante paliza durante o día de hoxe.
Esta proba é unha proba moi bonita de ver, pero moi complicada de facer. Ti vas a facer o domingo, Gabri, podes adiantarnos algo? Sí, vai tocar, vas a facer todo. Porque vai tocar Hai que sumar puntos, non? Vai tocar facer todas as probas porque o campeonato galego está estes últimos anos estuvo moi cerca, non? Claro, moi competido. Temos que tirar todos por todo. Pois aí estaremos narrando esas 6 probas que vai facer. Menudo fin de semana vas ter, Gabi. Eu desta semana descansaría, non iría ao instituto ningún día para descansar, que va, nin de broma, non, isto é mentira, non. Sí, é unha broma, non faga descaso, pero Tengo que falar con a Federación. pero bueno, o luns valo pedir, non, mínimo. Bueno, ojalá se pueda faltar o luns. Vamos aí coa segunda serie. Xa temos Dolle eu, segunda serie, vamos aí coa esta super socorrista cadete femenino na pista 1 vai nadar Iria Barreiro do Laracha, pista 2 Aroa Sequeiro, Sisca, 3 Gabriela Paulos do Laracha, 4 Claudia Ribeiro, Acuático Umia, 5 Jimena Rodríguez, Salvar, e 6 Martina Regueira do Club Acuático Umia. Este campeonato galego que, digamos, é un poquinho o punto seguido, o punto final, neste caso, das probas de piscina, tendo en conta ese campeonato de España. Pero é o punto final para os deportistas infantiles e cadetes. A partir de aquí comezará tamén os adestramentos e o calendario de praia, que despois vos iremos comentando un pouquiño, mentras vamos ver esta saída. Silencio na grada. E aí arranca segunda serie. Estamos aí consultando ese calendario de verán, Gabi. Creo que os campeonatos van a ser todos os campeonatos galegos durante o mes de xuño. Sí, xa temos tamén a primeira xornada de Liga, o 9 ao 10 de abril, a primeira xornada de Liga de verán. Despois tamén teremos o campeonato galego, espera, deixeme comprobar, o 16 de xuño, infantil e cadete, sempre falando desta categoría. O seu respectivo campeonato de España será o 23 e 24 de xullo na playa de Castro Urdiales, en Cantabria. Ali estaremos seguramente cos nosos clubes, pero ahora vamos a disfrutar deste maravilloso campeonato galego infantil cadete. Por suposto, agradecer unha vez máis o tremendamente profesionais e o ben que fan o seu traballo os compañeiros e amigos xa de RS Pro Video, que están aquí organizando de novo isto para que podades verlo desde a vosa casa con esta calidad e con este nivel. Tamén estarán no Campeonato de España do mes de abril e aí vemos como xa van a cubrir a primeira parte da probas deportistas. De novo vemos que Jimena aí na pista 5 ten un remolque maravilloso, como desliza, é impresionante os metros que lle quita, non? O resto. Un arrastre excelente que xa víamos pola mañán noutra prova, ese remolque que causou grandes diferencias na prova de 100 combinada, se non me equivoco. Na prova de 100 combinada, e bueno, vemos ahora que tardan todas un poquinho en poñer as aletas. Si nos preguntan na casa cal é un tempo normal de poñer aletas, bueno, aquí en estas categorías, Gabri, eu creo que todo o que este por debaixo dos 10 segundos é aceptable. Todo o que este por debaixo de 7, 6 está ben. Todo o que sea por debaixo de 5 é maravilloso, sobre todo nesta categoría cadete, non? Sí, recordamos que nestas categorías ainda utilizamos as aletas de goma, xa en categorías superiores utilizamos as aletas de fibra. Sí. Pódese recurrir tamén as de goma, pero as de fibra son ser máis rápidas para todas as persoas, son diferentes de poñer xa, non? Hai unha gran diferencia, verdade? Claro, evidentemente, entre unhas e outras, non? Aí estamos vendo en primeiro lugar a Claudia Ribeiro, a gran deportista do Acuático Umia, que vai a voltear ese 175 en primeiro lugar. Vamos a ver se aguanta o final. Ven moi forte ao seu lado Gabriela Paulos, ten gran final a deportista do Sal. Vemos que cambia de ritmo a deportista do Laracha, vai acabar moi forte e vai engañar a serie cun tempo de 3.5, 3.7 para Claudia, 3.8
para, en este caso, Aroa Sequeiro. Moi bons tempos para estas deportistas, baixando notablemente 3-4 segundos os seus tempos acreditados, que recordamos que son os tempos acreditados para que non nos sepan, non? Os tempos acreditados son tempos feitos en outra xornada de liga, noutras temporadas, pero seguramente estas nadadoras nas dúas xornadas de liga, se non me equivoco, Rubén, que houbo nesta tempada nos meses de diciembre e outubro, se non recordo mal, acreditaron para esta gran cita, o Campeonato Galego. Sí, para esta cita que para todos os deportistas comentábamos a mañán, era prácticamente o primeiro comentario que facíamos, bueno, ese, digamos, un dos grandes obxectivos, senón o gran obxectivo da temporada, a maioría de clubes neste Campeonato Galego de piscina, de augas pechadas, que celebramos aquí en Caldas de Rei, celebrando tamén ese 25 aniversario do Club Acuático Umia. Vamos con esa terceira serie, Gabri. Temos xa a serie 3 preparada, temos pola calle 1 a Xiana López, do cruzamento Sada, pola calle 2 a Noemí Espada, do cruzamento Vila García, pola calle 3 a Carolina Baliño, do cruzamento Sarmiento Estrada, pola calle 4 a Raquel Suárez, do cruzamento Socorrismo Carballo, pola calle 5 a Alexia Carvajal, do cruzamento Sarmiento a Estrada, e pola calle 6 a Zoila Cabarcos, do Club Acuático Umia. Bueno, decir que o récord galego desta proba é un récord que podemos ter hoxe batido, é un tempo de 2.44 por Paula Ferradas Pallas do Club Natación Cerceda, agora na filas do Sisca, que, bueno, vemos que Lidia Boi, nadadora local, ten un tempo acreditado tamén de 2.44, 2 décimas a separan. Creo que Lidia está fortísima. Estaba lle comentando a mamá na comida que non comera todo o que quería comer porque tiña que nadar ese super socorrista pola tarde. Vamos a ver antes nesta serie, sobre todo, moita atención a esas pistas centrais. A Carolina Baliño, flamante medalla de prata pola mañá. Vamos a ver esa súa prestación mentre nos seguides mandando comentarios. Moito de ánimo. Tamén lle dades moito ánimo aquí a Gabri. Está desmanando tamén, sobre todo, o Club Sisca e Club Sal. Seguide mandándonos, por favor, mandádenos os comentarios que queirades. Aquí seguimos en directo e vemos esta penúltima serie da proba super socorrista deste Campeonato Galego, organizado pola Federación Galega de Salvamento e Socorrismo en colaboración co Club Acuático Umia, Concello de Caldas, a Asociación de Hosteleiros de Caldas de Reis, todas as empresas que colaboran, axudan e botan a man para sacar adiante este deporte e para, bueno, conseguir que todos os clubes sigamos traballando, bueno, pues practicando este deporte que tanto nos gusta, Gabri. Sí, xa saben, eses 75 metros. En primeiro lugar temos a Raquel Suárez, do Club Sisca, moi perseguida. En segundo lugar por Carolina Baliño. Fan esa recollida na que a nadadora Raquel Puga, nadadora de Carballo, arrastra, abraza, e a nadadora estradense fai o arrastre crawl. Temos sempre un relevo moi bo, un relevo, Dios mío, xa non sei o que digo, Gabri, mi madriña, son moitas horas aquí. Un remolque, disculpade, remolque moi bo de Carolina. Bueno, falamos sempre que nesta proba a maioría de deportistas optan pola táctica conservadora, un poquinho de remolcar a braza para guardar un pouco de forza, porque quedan 100 metros. Aí vemos que a deportista estradense non garda nada. Tamén vai na pista 6 Zoila, que chega ahora a gran deportista do Acuático Umia. Sai rapidísima, neste caso Raquel Suárez. Moi boa posta de aletas, pero vemos que a nadadora Carolina Baliño danse ben as aletas e xa alcanzan eses primeiros 25 metros de este 100 que ten que executar cas aletas.
Acaba de sacar unha distancia tremenda, cambio de ritmo moi importante de Carolina, que se desenvolve moi ben con aletas. Comentábamos antes da saída que era, bueno, conseguía medalla de prata esta mañán con un 10. Vemos que cliquea rapidísimo en 3 segundos, 3 e algo, bueno, espectacular. Non se pode facer mellor. Aí vemos de novo a deportista estradense. E ahora imos ver en pantalla que a sigue Raquel Suárez do Sisca, e estamos vendo en pantalla eses últimos 25 metros. Terceiro lugar moi disputado por Alexia do CNS e tamén Noemí Espada do Vila García. E ahora está chegando, ollo que tempazo de Carolina, 2.51. Tempazo de Carolina Baliño, nadadora estradense, seguida en segundo lugar por Raquel, creo que chegou en 2.58, e Alexia en 2.59, que fixo un último 25 espectacular. E agora chega tamén Zoila e Xiana. Zoila por debaixo dese 3.09 que tiña, Xiana 3.10, 3.11. Bueno, en todo caso, moi ben, noraboa. Signos enviando aí saúdos de novo a África, mamá de Brais Ayuk, eses grandísimos deportistas do Sisca. Un abrazo grande a África sempre, e a toda a xente de Carballo, esa terra que sempre acolleu tamén este deporte. E vamos alá, Gabri, ahora hai que apostar, que xa son as 5 da tarde, ahora hai que deixarse de lerias. Temos aí esta última serie. Vai nadar na pista un Julia Varela do Sisca, na 2 Cata Area do Vila García, na 3 Lidia Boi do Acuático Umia, na 4 Sarai Puga do Sisca, 5 Sara Puñal do Sisca, e na 6 Lucía Añón. Bueno, temos aquí a Lidia con 2.44 acreditado, Sarai 2.53, hai que apostar. Veremos. Eu creo que sinto moito, pero pola tua nadadora, porque ten un tempo acreditado. Vante botar de Carballo, Gabri, cando volvas. Debaixo de Sarai, que é a segunda. A verdade é que eu creo que hai que ser realistas. Non está vendo, pero estou entregándolle xa a ficha de deportista do Umia a Gabri, que non vai xa entrar en Carballo hoxe. Pois eu creo, por apostar forte, vexa a Sarai moi forte, estive falando antes un ratiño con ela, e creo que vai a poñerlle moi difícil a Lidia, sobre todo nese primeiro 100, no que por suposto é moi favorita Sarai. Despois, evidentemente, Lidia ten ese segundo 100, digamos, a parte de socorrista, moi importante, pero non lle vai a poñer nada fácil, e ollo que non se distancie, pois, digamos, 2-3 metros Sarai, e lle salga ben a posta de aletas, porque aí sí que a deportista de Carballo non vai a poñer fácil a vitoria. Aí saen as dúas. Saen as dúas deportistas moi diferenciadas do resto das nadadoras. Serán ese volteo tocando 15 en 15 segundos. Aí van deportistas. Lidia, Sarai, Lidia. Veremos moi boa posta de momento. Saíron a tope, as dúas. De Lidia, saíron a tope. O ritmo a Sarai, que ten un gran 75 metros. 33.5. Ese parcial 2.50, ollo, 33.5 nun parcial de 200. Gabri, moi bo tempo. Que nos demostra que van a por todas, Que son categoría cadete, categoría de 2008, 2009, en concreto Sarai e Lidia son do 2008, ao igual que Julia Varela e Catalina Area. Sí. Ahora vemos que toca en terceiro lugar Catalina Area do Vila García, e cuarto lugar aquí nesta, debaixo de todo vemos a Lucía Añón do Sal. E agora, bueno, neste caso Sarai optou por remolcar a crawl. Eu non sei se lle vai a penalizar un pouquiño. Lidia decidiu por non remolcar a crawl. Está recuperando un pouquiño forzas tamén, e eu creo que pues vamos a ver como lle está esta hora. Toca en 1.23. Vamos a ver esa importantísima aposta. Moi rápida. Todo pode pasar. Posta 8 segundos, bueno. 7, 8 lle tomei eu. Mellorable esa aposta, pero bueno, en todo caso, moi ben. Terceiro lugar sigue Lucía Añón do Sal, pelexada con Cata Area do Vila García, un poquinho por detrás Sara Puñal
Julia Lamas y vamos a ver, Julia Varela, Lamas, vamos a ver esos últimos 50 metros para Últimos Lidia. 50 metros, onda nadadora local, Lidia Boy se marca a diferencia, veremos ese clicaje donde todo puede suceder. Vamos a ver esta parte fundamental, atención a Lidia, va cansada Lidia, bueno, pero qué rapidez. Clicase de 3-6. 3-6, claro, 3-6 también clica rapidísimo. Clicase muy rápido también de Sarai, que así que desde muy cerca. Espectacular Sarai, tamén espectacular Lucía Añón, que Ollo está remontando por aquí, por la pista de abaixo, por la pista 6, e Ollo ese segundo posto ameazado, e vamos, mentras vemos ahora as tres primeiras deportistas aí moi ben na imaxe, vai a gañar Lidia, non sei se vai batir ese récord galego, 2.41, 42, 43... 44 0, tomei eu. 2.44, 0, 45 para Sarai, tamén 45 altos para Lucía Añón, ouro, prata e bronce, clarísimo, esperando sempre que non haxa ninguna descalificación, por suposto. Aí vemos a Lidia Boy, terceiro ouro, eu non sei como está ese récord galego, anda aí, anda 2.44, vamos a ver as centésimas, eu tamén lle collín 2.44 baixo, vamos a ver. En todo caso, espectacular as prestacións da deportista caldense. Por certo, Gabri, que vamos a comentar moi rapidamente, que nos quedou atrás antes, ese 100 aletas masculino da mañán, infantil masculino en quinto lugar, quedou Víctor Negreira do Santa Comba, cuarto posto Martín Sebane do CNS Estrada, bronce para Mateo Cerviño do Sisca, prata Damián Laje do Vila García e ouro foi para Leo Marín 12 nese cun tempo de 1.19. En mulleres, en infantil femenino, a última proba da mañán, os 5 primeiros clasificadas eran Elena Pena en quinto lugar do Cerceda, cuarta Lidia Calviño do CNS, terceira, neste caso bronce, Marta Iris do Sisca, segundo lugar Gisela Prata do Laracha e ouro para Lucía García Golán. Vamos aí con esta primeira serie, dalle aí, Gabri. Os deportistas masculinos preparados para esta prova 200 super socorrista. Na serie 1 temos pola calle 1 a Iker Gómez, do Club Natación Salvamento Estrada, na calle 2 a Diego Pena, do Club Salvamento Sada, na calle 3 a Jos Cascón, do Club Salvamento Vila García, na calle 4 Roy Paz, do Club Acuático Omia, na calle 5 a Roy Loureiro, do Club Natación Salvamento Estrada, e na calle 6 Kevin Paya, do Club Salvamento Socorrismo Carballo. Primeira das 3 series desta prova cadete masculina. Veremos quen se leva o título de campeón galego, porque polo que vexo está moi reñido. Esta cousa xusta aquí nos tempos acreditados, Gabi, sí, isto non vendo tamén eu. Vamos, mentras comeza esta primeira proba, vamos a recordar rapidamente os primeiros resultados que temos oficiais da tarde. Censo corrista infantil masculina, proba que acabamos de ver, hai un anaco. En quinto lugar quedaba César Beira do Sada, cuarto lugar Daniel Nogareda do Laracha, bronce para Hugo Bardanca do Sisca, prata Víctor Negreira do Santa Comba e ouro con un 13-13 para o gran Leo Marín do CNS. En infantil feminino, os 5 primeiros clasificadas, quero decir outra vez, eran Marta Eiris do Sisca, cuarta Elena Pena do Cerceda, bronce Lidia Calviño do CNS, prata Sara Vázquez do Santa Comba e ouro para Lucía García do Cerceda con un 12. Aí a escola de atletistas do Cerceda sigue dando éxitos, Gabri. Sí, xa temos aí en primeira posición o nadador do Club Natación Salvamento Estrada, Roy Loureiro, que fixe un pase de 50 metros en 34 segundos, que se teve con ese remolque que decíamos antes, Rubén, ese remolque a crawl frente a moi perseguido por Jos Cascón pola calle 3 do Club Vila García. Veremos esta posta de aletas, a ver como ensaian os dous deportistas. Vamos a ver, toca en un 28. En este caso, bueno,
Roi Loureiro ten un tempo acreditado de 3.15. Vai a baixalo, pero non vai a baixalo, vai a reventar ese tempo. Posta de letas de Roy de 8-0. Témolo moi adiantado, ahora estamos vendo en imaxe con ese bañador fast, non? Creo con ese fast. El bañador un poquinho máis sofisticado, que axuda un pouco tanto psicolóxicamente como tamén axuda un poquinho a levantar o corpo e as pernas. Sí, bañador que decíamos que era, pode decir que é hidrodinámico, debido ás características que ten, un texido que o que nos fai é a imitación, como din sempre, da piel dos tiburóns ou, por exemplo, dunha folla na que se lle botamos a auga esvara, é o que vemos aquí. Exacto, estes bañadores evidentemente están a un prezo moito máis alto que bañadores normais. Eu creo que imos ver varios o fin de semana que ven, verdade? Abre en Ourense, tanto de homes como de mulleres. E aí vemos ese último 50 de Roi Loureiro do CNS, seguido na pista 3 por Josh Cascón. Vai a baixar amplamente dos 3 minutos. Acaba en 2.54, baixa 20 segundos a marca que tiña acreditada. Impresionante. Notable baixada, chega ahora 2.59 para Josh. Josh con tempo de 2.59, sí, tamén baixando da barreira dos 3 minutos. 3.09 chegou Iker Gómez na pista 1, 3.13 tamén agora Diego Pena, Roy Paz chega en 3.15. Bueno, vamos a ter en conta este 2.54. Vamos a ter bastante en conta este tempo. Só hai 3 series, hai 18 deportistas que acreditaron marca mínima para poder participar neste campeonato galego. Bueno, xa podemos decir que o récord desta prova non creo que o vexamos hoxe, verdad? O récord está en 2 minutos 27 segundos por Alejandro Chacón Álvarez do Club Sarmento Sada. Que lle dan de comer nesa casa? É unha pregunta que temos que facernos. Mi madriña, 2.27, sendo cadete hai 3 anos, Alex Chacón, que sigue dando, bueno, supoño que vai estar aí o fin de semana que ven en Ourense, deportista especializado un poquinho máis en praia, pero bueno, un todo terreo absoluto, tamén vai estar seguramente nos podiums da semana que ven en Ourense. Vamos con esa segunda serie, Gabri. Temos xa preparado pola serie 1 a José García do Cruzamento Arteixo, na calle 2 a Brais Pensado do Cruzamento Socorrismo Carballo, na calle 3 a Mario Chacón do Cruzamento Sada, na calle 4 Andrés Carballedo do Club Natación Sarmento Astrada, na calle 5 Nicolás Baños do Club Natación Sarmento Astrada e na calle 6 Diego Rodríguez do Club Acuático Umia. Bueno, Gabri, si tiveras que apostar neste momento un poquinho polo club que vai ser campeón galego, vendo un pouco como vai o día, que dirías? Eu apostaría polo Club Sisca, o meu club, o club que vexo entrenar, a verdade, entrenos moi duros tuveron estes deportistas, os nosos deportistas esta temporada, ao igual que os outros clubes. Sí, pero suposto. bueno, vimos que nas están probas, tendo bons resultados hoxe, nas non? probas de equipos están tendo bons resultados. Ao igual que nas probas individuais, non, pero moi empatados, sí, con outros equipos, así que eu creo que a clasificación vai estar moi reñida, Rubén. Bueno, vamos a apostar aí e deixámolo aí, comentario das 5:35 da tarde. Creo que tamén o Sisca está un poquinho adiantado na clasificación. O que vamos a ver é creo que un duelo moi interesante polo segundo e sobre todo polo terceiro posto na clasificación final. Aí entran varios clubes, creo que vai estar o Vila García, o Sal, tamén o Acuático Umia e o CNS, por suposto, así que vamos a ver emoción hasta o final, hasta que veamos os premios. Eso será ainda dentro de 1 hora e media, máis ou menos. Mentras vemos esta... Pasa en primeiro lugar o deportista do Club de Sarmento Astrada, Nicolás Baños, perseguido, bueno, nesta recollida, todo pasou, xa vemos o gran Mario Chacón, medallista pola mañá das 3 probas, impoñerse neste maravilloso remolque que ten de crawl, un remolque moi fuerte,
moi seguido tamén por Brais Pensado, polo Club Sisca. Veremos todo se decidirá nestes últimos 100 metros e sobre todo nesa posta de aletas. Recordar que as marcas mínimas para poder acudir ao Campeonato de España en categoría cadete masculina son 2.56 para deportistas de primeiro ano e 2.49 para os deportistas de segundo ano. Vamos a ver como están estes deportistas, si consiguen facelo. Gran rivalidade entre Mario e Brais dos Asas Sisca respectivamente. Veremos este clicaxe, como decíamos antes, con moita técnica, unha das cousas que máis hai que practicar. Bueno, Mario, que nada cunha soberbia, vamos decir, cunha contundencia espectacular, non? Unhas brazadas larguísimas, eu creo que acaba de clicar en 2 segundos, rapidísimo, 2-3 segundos. 2-5. Bueno, visto non visto, ahora vemos o resto de cliqueos, na imaxe aí vemos de novo ese nadar con esa potencia, vaise levantando cada 2 brazadas. Moi ben o deportista do Sada. Últimos 25 metros para este deportista que vai establecer unha moi boa marca que pode repercutir na serie seguinte, Rubén. Tiña 2.54, vai a melloralo sen dúbida. Acaban tamén moi forte os deportistas do CNS. 2.52, 2.54 para Andrés e Nico Baños. Moi ben. En todo caso, creo que son mínimas estes 3 primeiros deportistas para o Campeonato de España. Bueno, neste caso Mario é do ano 2008, estivolle moi cerca, pero Andrés e Nico, a falta de confirmación oficial, parece que fan mínima para ese Campeonato de España en Caldas. E vemos de novo os colaboradores do Aquaticumia que levan eses maniquís para outra parte da piscina. Bueno, en todo caso, Gabi, aquí tempos por debaixo dos 3 minutos, claramente. Xa temos aí os deportistas da Serie 3 preparados. Temos pola callón a Iago Lema, do Cruzamento Socorrismo Carballo. Na calle 2 a Juan Martín Rodríguez, do Cruzamento Acuático Laracha. Na calle 3, Luis Negreira, do Cruzamento Acuático Laracha. Na calle 4, Álvaro Lavandeira, do Cruzamento Socorrismo Carballo. Na calle 5, Anxo Touris, do Cruzamento Vila García. E por a calle 6, Joel García, do Cruzamento Socorrismo Carballo. Vamos a con esta última serie. Temos aí acreditado a Luis Negreira do Laracha Sal con 2.40. Despois a Álvaro Lavandeira con ese 2.45. Recordamos mínimas para acudir ao Campeonato de España 2.56 cadetes do 2008, 2.49 perdón, non dice nada, digo 2.56 cadetes do ano 2009 e 2.49 cadetes do ano 2008. Esas marcas mínimas que hai que facer para poder estar aquí dentro dun mes no Campeonato de España Infantil Cadete que organiza Real Federación Española de Salvamento e Socorrismo en colaboración co Club Umia nese 25 aniversario que estamos celebrando, estamos comenzando a celebrar este ano aquí en Caldas. Temos aí os deportistas, esa imaxe tan bonita de antes de empezar, ¿verdad? Preparada esa última serie, serie que decidirá, como ven sendo durante toda a xornada, o campeón galego. Veremos xa nesta prueba máis larga de super socorrista quen se alza co mérito de campeón galego cadete masculino nesta prova de 2 super. Vamos a ver como saen os deportistas. Importante, temos de referencia ese 2.54 de Roy Loureiro na pista, perdón, na Serie 1 e tamén ese 2.54 de Andrés Carballeda, perdón, digo mi madriña, sí, 2.54 de Andrés Carballeda e ese 2.52 de Mario Chacón, que é ahora mismo a referencia para ouro. Eu creo que van a rebaixar os tres deportistas a maioría de deportistas desta serie, pero vamos a verlo, hai que nadalo. Pase moi rápido 34. do deportista Anxo Touris, seguido por Álvaro Lavandeira. Veremos
estes 75 metros. Vamos a ver esta recollida moi importante técnicamente, onde podemos rascar máis segundos Ou perder. ou perder tamén. máis segundos tamén. Sí, bueno, moi ben Anxo Vila García, sai con moita forza, con moita potencia. Tamén vemos na pista 3 remolcando a cabeza totalmente levantada a Luís Negreira, pero con moi boa patada de braza e sobre todo o que é máis importante nese caso es recuperando un poquinho de aire, que é o que lle dá posibilidade de remolcar a espalda. Van a tocar en menos de un 25, 23, tanto Luis como Anxo, 3 e 5 as pistas. Xa primeiro Luis. Tardan un pouquiño, sí. Luis foi o máis rápido, ainda así tampouco fixo unha posta rapidísima, Gabri. Xa seguido por Juan Rodríguez, tamén no sal. Veremos estes restantes 75 metros donde se decidirán este campeón galego, pero vemos que Luis sae con moita forza. Veremos este importante clicaxe. Vai estar moi reñido, Rubén, o segundo Sí. e terceiro puesto desta proba. Vamos ese cliqueo, vamos a ver rapidísimo tamén. Todo lle sae ben a Luís Negreira. Leva ahora mesmo 2 minutos 15 segundos. Ollo o tempo que vai facer. E ollo tamén a Juan Rodríguez na pista 2, ollo. Ora imos a ver na imaxe. Últimos 25 metros de estes deportistas desta proba del centro super socorrista. Luis con gran ventaxa vai se impoñer. Como acaba, 2.38. Como acaba? 2.42 para Juan. 2.45 para Anxo Touriz. Como acabou Luís Negreira, campeón galego. Ahora 2.52 tamén para Álvaro Lavandeira. E chegan tamén ahora en 2.55 Iago e Joel Dosisca. Bueno, 2.38. Mellora esa marca que tiña acreditada Luís Negreira. Campeón galego. Vemos aí, siguen chegando comentarios, moitos saúdos, moitos ánimos e tamén aí Luis, Nicolás que comenta: Luis, ao final vas ter que poñer o corsé si ou si, que con tanto ferro vais che descolocar. Supoño que yo comenta algún dos deportistas que Xa pasamos. están sacando un montón de medallas estos días. Non pasa nada, hai que decirlle, unha medalla no peito nunca doe, ese non é dolor, verdad, Gabri? 5 menos ainda. Ese non é dolor. Xa cambiamos de proba. Primeiro relevo da tarde. Temos xa os deportistas preparados para esa proba de 4x25 remolque maniquí infantil femenino. Vamos a la unha das probas máis espectaculares, un dos relevos por antonomasia deste deporte. Os 4 deportistas van a ter que remolcar durante un largo cada unha o maniquí, 2 series, maniquís pequenos, recordamos, categoría infantil, maniquís un poquinho máis pequenos, tanto en tamaño como en peso. E vamos a ver nesta primeira serie o Club Salvamento Estrada na pista 2, na 3 Santa Comba infantil, e na pista 4 o Club Sisca. Vamos a estar moi pendentes desos tempos. Na segunda serie nadarán os outros 5 equipos en liza hoxe. Gabi, este é o relevo a min particularmente o que máis me gusta. Sí, o relevo deste deporte. que... A ti tamén, non? Bueno, a min o relevo máis bonito que máis me gusta de piscina son os 4x25 combinado, o tubo tamén chamado, pero estes 4x25 remolque tamén son moi vistosos, eu creo. Un dos relevos estrellas do noso deporte, que recordamos, cada relevista terá que fazer un total de 25 metros de arrastre, dándolle o famoso cambio que tantas desgracias nos puido dar, que teñen un total de 5 metros para realizar ese cambio,
despois de que o anterior deportista toque a parede. Exactamente, están pedindo aos deportistas que baixen. Teñen que estar, polo menos, as segundas relevistas na auga, cando saian as primeiras. E aí vamos a ver este relevo, vemos que creo que van a remolcar eso que estábamos vendo, dúas dos clubes á espalda, e a do Club Sisca que arranca con moitísima potencia, Kroll. Vemos aí a José Manuel García que nos pide moi insistentemente que enseñemos a Lluc, Pablo, Fabián e Mateo. Non podemos facer eso, José Manuel, porque se enseñamos o que están facendo, seguramente os pais virían a buscalos aquí correndo a Caldas, que va de broma. Temos que amosar o que está ocorrendo sempre na piscina. Andan por aí deportistas entre cámara de saída, proba e descanso rápido para a seguinte proba. Pero vemos moi destacado o Club Sisca. Vamos a ter en referencia este relevo do Club de Carballo. Estamos vendo aí, bueno, este ano volveu a cambiar a normativa, Gabri, e ahora prácticamente xa, bueno, vamos a decirlo así, coloquialmente, xa se pode levar casi de calquera maneira un maniquí, non? Ahora prácticamente o único impedimento que hai é pois, que non vaya por diante da cabeza do deportista. E tamén hai unha cuestión un poquinho, bueno, non polémica, pero igual un poquinho seguramente se lle deu unha volta estes anos, que é o tema de tapar as vías respiratorias remolcando a espalda. É motivo de descalificación, evidentemente, igual non ten moito sentido cando xa o maniquí se pode levar 2 metros por debaixo da auga. Pero bueno, en todo caso a normativa estaba cumplida, e por suposto hai que cumplila e hai que enseñarlle así aos rapaces e rapazas. Sí, unha gran das ventaxas que nos dá esta nova normativa é darnos, por decir así, o permiso de levar o maniquí por debaixo nosa, cosa que na anterior normativa non podía ser, tíamos que levar ao lado. Sí. Ti recordarás moi ben, fai moitos anos, o maniquí xa nin ao lado se podría. Tiña que ser por enriba da auga, a maioría de xente levaba na espalda. Sí, había que sacar evidentemente a cabeza totalmente do 209 a cabo ahora o Sisca. Decía Gabi que, bueno, está aí, non lembro ben, quizáis 7, 8, 9 anos, igual un poquinho máis, o tempo pasa así, estou pensando ahora, máis anos, e a normativa era moi clara a ese respecto. Bueno, había que levar o maniquí sempre a cabeza, sempre fora da auga, había que demostrar sempre que se levaba todo o tempo a cabeza fora. Evidentemente, bueno, pues as federacións internacionais deronlle unha volta, sobre todo a respecto de poder facer mellores tempos e dar máis espectáculo. Ao final, evidentemente, este é un deporte que ensina ao mundo o que poden facer os socorristas, e etcétera, pero evidentemente, pois, iso non choca con que se poida dar unha vertente máis deportiva. Por lo tanto, pois que haxa que se poida, por suposto, sempre modificar e mellorar un poquinho a normativa, non? A ese respecto, pois evidentemente todos os que estamos neste deporte creemos que bueno, que é unha boa decisión sempre, que non, sempre mellorar o deporte, que se pode dar máis espectáculo, evidentemente. Lóxicamente, na vida real, cando todos teñamos que botar unha man a alguén na praia, sabemos o que hai que facer, sabemos como hai que facelo, ou na praia, ou na piscina, ou en calquer lado. Tamén este deporte nos ensina eso un pouco, non, Gabri? Sí, e aquí esta parte é a máis deportiva, non, digamos. Ensíanos, bueno, moitas persoas pensan que o noso deporte, o salmento deportivo, que ten moito parecido co salmento profesional, pero, bueno, diferencias tamén en outras cousas, como poden ser nestes remolques, que poden estar o maniquí somerxido, que, bueno, eu creo que xa máis de un a ti tamén, Rubén, che terán dito como levades o maniquí por debaixo da auga, se a persoa afogaría. Sí, moitas veces nos teñen dito eso e é o que temos que explicarlle. Evidentemente, isto é un deporte, non é evidentemente absolutamente nada profesional, e, bueno, pois no deporte sempre hai que andar cos tempos, como di outro, non? E hai que andar tamén como anda o resto do mundo, que se está facendo aquí en España, en Europa, é o que se fai en outros lugares do mundo onde ese deporte é absoluto, bueno, referencia. Por exemplo, na Australia, por exemplo, que é, digamos,
un deporte bueno, que se ve que como fútbol aquí o fin de semana, retransmitido todos os fines de semana. Que pos na tele e ali en vez de pues, ver fútbol, pues ves salvamento, sobre todo en praia, tamén en piscina. Pero bueno, evidentemente, pues hai que andar cos tempos e todo que veña a mellorar e que veña a contribuir a que se vaya máis rápido, a que se nade máis rápido e, polo tanto, a que estemos máis homologados a nivel internacional co resto de países, pois evidentemente, pois claro, moito mellor. Gabri, ti que estás indo que fuches ca selección galega, que fuches convocado ca selección española, estás vendo xa sempre un poquinho técnicas máis novidosas, cousas que aquí igual ainda tardamos un poquinho máis en ver. Evidentemente, este é un deporte que está en constante evolución. En constante crecemento porque, bueno, nestas concentracións, como decías ti, tanto eu como a todos os deportistas galegos que, bueno, que participamos nela e temos a suerte de acudir a elas, aprendemos novas técnicas con grandes entrenadores da selección nacional, non? Entrenadores que tamén foron deportistas, que nos entenden, que nos ensinan estas técnicas, como decía antes, técnicas novidosas. E bueno, é cousa de ir probando o que nos vai mellor a cada un e tamén as nosas posicións, canto máis hidrodinámico, menos tempo vamos a facer. Sí, exactamente, tes absoluta razón. Estábamos vendo un plano xenérico de Javi Magariños, árbitro principal hoxe. Parece ser, eu creo, vamos a ver depois os resultados, pero que descalificou ao Club Salvamento Santa Comba por algunha cuestión irregular que fixeron hoxe. Estaba yo explicando as deportistas e vimos un plano completo da secuencia. Mientras vamos aí con esa segunda serie, xa temos as deportistas infantil femenino para esta segunda serie de 4x25 remolque maniquí pequeno. Na serie 2 temos pola calle 1 o Club Acuático Umia, o club local. Pola calle 2 o Club Salmento Arteixo. Na calle 3 temos o Club Salmento Acuático Laracha. Na calle 4 o Club Natación Cerceda. E pola calle 5 o Club Salvamento Vila García. Pues vamos aí, temos como referencia ese 209 que, bueno, ollo que isto eu creo que vai estar dentro do podio, claramente, ese tempazo que facía o Sisca na serie anterior. Vamos a ver as prestacións do resto de clubes galegos. Temos esa imaxe coas peques do Umia e tamén do Salvar en primeira imaxe. Vemos ali ao fondo ese mural, esa preciosa imaxe Antía, varias imaxes de Antía. Bueno, esta é a súa piscina xa, hai que decirlo así. É a piscina municipal de Caldas, pero é a piscina da primeira galega campeona do mundo de salvamento e socorrismo. Comentabas antes, Gabri, en 2018, nesa noite que nos deu a todos desde Australia. Bueno, a Australia non era noite aquí, evidentemente. Eu me acordo se fora ás 5 da mañá ou ás 6, eu sei que non dormira casi nada. E bueno, vamos a ver este ano tamén Antía que tal continúa a temporada con eses World Games en Estados Unidos, digamos que son os xogos non olímpicos, é a competición máis importante nos deportes non olímpicos. Despois xa comentaremos de novo, comentábamos a semana pasada que o Salvamento estivo aí a un tris, a nada de ser deporte olímpico. Creo que vai haber unha segunda intentona para dentro de 8 ou 12 anos. Bueno, algúns problemas burocráticos, digamos, entre o, por decirlo así, entre o COI e a Federación Internacional de Salvamento impediron que este deporte fora olímpico en Sydney 2000. Estive a punto e, bueno, a verdad que foi unha oportunidade perdida, porque evidentemente con este deporte olímpico desde aquela, pois isto estaría multiplicado hoxe por moito, non? En todo caso, aquí seguimos, cada día máis clubes galegos, cada día máis deportistas, eso é importante. Cada día eu creo que loitando máis por ese objetivo que, bueno, creo que Rubén, ti e máis eu estamos de acordo con que se o Salvamento fora e vai chegar a ser deporte olímpico, todo vai a ir, bueno, moito mellor. Vamos ter outras cousas, outras oportunidades, non? Más abrir outras oportunidades, modalidades. Sen bueno, dúbida. Tamén eu creo que teremos aínda mellores deportistas que se darán outras oportunidades que non se dan agora mesmo. Sí.
por suposto, sempre isto vai de visibilidade, Gabri, lamentablemente. Canto máis visibilidade, máis axudas, máis apoio. E o que pedimos sempre desde aquí tamén, por desde esta oportunidade que se nos dá a coñecernos a moitos concellos e a todo Galicia, pois, que nos bote unha man, que bote unha man aos clubes de salvamento, que nos bote unha man tamén nas piscinas, como neste caso temos que agradecer sempre, eternamente, a Xavi Calvo e a Barbatana en Caldas, que sempre nos botan unha man e sempre teñen a súa mellor disposición. Pois o mesmo con todas as piscinas, coitábamos lamentablemente estes días que pechaba unha das piscinas, bueno, a mellor piscina que temos en Galicia. En Rías do Sur. Aquí temos que tamén recordar e, bueno, evidentemente, por suposto, estar ao lado dos deportistas, dos 500 deportistas, tanto de natación como sincronizada como waterpolo, do Galaico, do Pontevedra, que quedan sin instalacións, e pedímolle, por suposto, tanto ás empresas, pero sobre todo ás institucións, que nos axuden, que non pechen piscinas, que nos boten unha man, e, sobre todo, pois, que nos deixen nadar. E desde aquí, moito ánimo e un saludo moi grande a toda a xente do Galaico. Estamos con vos, moito ánimo, e esperemos que haxa unha solución o antes posible e que esa piscina Rías do Sur na que nadamos algúns de nós hai un par de semanas no Campeonato de España Máster de Natación, como se nada, pasar ali, pois, que todo sexa un pesadelo e que reabra o antes posible. Sí, desgraciadamente sempre ocurren, bueno, estas pequenas cousiñas no deporte que, bueno, que nos fan de solucionaros un pouco a todos, pero eu creo que cando saímos destes problemas, todos saímos aínda ca cabeza aínda máis alta, con ganas de facer o que nos gusta, eso é todo. Estamos vendo ao Cerceda que vai a gañar este relevo, tremendo relevo do Cerceda, e vai a ser campeón galego. Un 57, tempazo. E ora 2-0-0 para o Sal e 2-0-4 para o Arteixo. Eu creo que estas son as primeiras tres posicións: ouro, prata e bronce, Cerceda, Laracha e Arteixo. Espectacular ese relevo do equipo de Cerceda, moi cerca dese récord galego que tiña o Sisca no ano 2018 con un 54, e collinlle un 56. Récord galego, sí, que se conseguiu en Valladolid, que tamén foi medalla nacional. Sí, ese, sí. Bueno, no club temoslle moito cariño a ese relevo porque aínda andan moitas fotos por aí, de vez en cando encontres algún. Bueno, un orgullo moi grande para o club. E chegaba tamén ora Acuático Umia, por suposto, Abri, esas cousas nunca se olvidan. Estamos ahora tamén desde Umia estas semanas recompilando fotos e historias de hai moitos anos, e a verdade é que, bueno, hai cousas que se van olvidando, non? Lamentablemente non podemos guardar unha hemeroteca de todos os resultados que temos de hai 25 anos, porque, bueno, prácticamente imposible, pero estas semanas revisando sí que víamos cousas curiosas, como, bueno, algún ouro de algún deportista do Acuático Umia no ano 2001, que xa non nos acordábamos, na prova de 50 rescate, en 100 combinada. Bueno, había xa daquela moito nivel en Galicia tamén, o Sapo tiña daquela un grandísimo equipo con deportistas tan increíbles como Noa Floriano. Neste caso foi a primeira deportista galega en obter unha medalla internacional, foi a campeona de Europa en 90 sprint. Xa choveu, non sei nin que ano foi, no 2004, 2005. Tamén Borja da Pena, bueno, un club, o Sapo, que sempre tivo, bueno, os deportistas e uns equipos espectaculares, non? E aí andábamos recopilando eses tempos. É difícil, esta era digital, pero hai 20 anos, Gabi, non era digital, e é moi complicado recopilar todo isto, pero aí estamos intentando para seguir disfrutando deste conmemoración do 25 aniversario do Umia. Mentre vamos aí co relevo infantil masculino, damos o paso a cambio de modalidade. Temos agora os deportistas masculinos. Única serie, temos pola calle 1 o Club Acuático Umia, na calle 2 o Club Natación Salvamento A Estrada, pola calle 3 o Club Salvamento Laracha, pola calle 4 o Club Salvamento Socorrismo Carballo, pola calle 5 o Club Salvamento Vila García,
e pola calle 6 o cruzamento Arteixo. Vamos ahora con este serie única, categoría infantil masculina. Si tenemos algún resultado ahí que podamos ir dando mientras, Gabri. Tenemos a prueba de descenso vamos a dar rápidamente ese relevo mixto cadete. De mañana o bronce foi para Acuático Umia, prata para o Laracha e ouro para o Sisca. Tamén no relevo mixto infantil conseguía bronce o Laracha, prata para o Vila García e ouro para o Sisca. Esta era, recordamos, a última proba que nadamos a mañán. Ahora, despois desto, vai nos quedar os relevos cadetes e despois vamos ir coa última proba da xornada, ese 50 arrastres, a proba de velocidade pura, esa proba espectacular, e remataremos co relevo combinado. Xa temos preparados aí os deportistas desta serie única. Recordamos que ao ser unha única serie, os que cheguen primeiros, segundos e terceiros serán os que se farán con esa victoria. A falta, como decimos sempre, a falta das confirmacións oficiais. Vamos vendo aí a Antía, a ver se ahora, cando rematemos o relevo, falamos un momentiño con ela. Está vendo tamén, está falando con Xavi Calvo. Bueno, Xavi sí que ten historias para contar, Gabri. Fin de semana que ven contaremos algunha máis nese campeonato absoluto. Pero bueno, non lle debemos só a creación do Umia, a creación dos clubes, senón lle debemos moito a este deporte, debelle moito a este home. En anos 90, con 3 ou 4 persoas máis, pois levantou arriba a Federación Galega, que xa coñecemos como Federación Galega. Levantou arriba varios clubes, sempre está aí, sigue competindo. De feito, o domingo pasado gañou as súas probas na categoría de máis 50. Non lle gusta moito que digamos eso de máis 50, pero é o que hai. Na categoría máster é terrible o tema ese, non? Máis 40, máis 50, esas idades que xa non nos gusta moito decir, pero é o que hai. Bueno, son idades que ten moito mérito esas probas, porque, bueno, as probas de salvamento requiren dunha grande exixencia. Podo dicirte, Rubén, que, bueno, véxote moitas veces a ti tamén os demais máster, igual que as categorías absolutas e deportistas de base, que ao final todos somos iguais cando acabamos unha proba. Igual, saímos igual de mal, non? Saímos igual de mal, sí. Aí agravado ca idade vai empeorando a cousa, pero sí, son probas a maioría nas que hai un gran gasto muscular, sobre todo normalmente as probas de aletas, se ten aletas e se ten soco. Pero, por suposto, que son probas moi bonitas de ver. E falando de ver e de falar, pois aí seguimos vendo comentarios no chat. Seguimos vendo un montón de usuarios. Temos ese primeira e única serie. Arrancan aí eses primeiros 25 metros co Club Sisca a cabeza, perseguido polo primeiro relevista tamén do Salvar. Gran arrastre do primeiro relevista do Club Sisca. Veremos ese cambio, moi bo cambio do Sisca, bo cambio tamén do Vila García e do Sal. Ese cambio, se te das conta, Gabri, foron 3 ou 4 metros. Entre facelo moi ben e facelo bastante ben, fixadevos no plano a diferencia que sacou o Club Sisca, que vamos, ahora hai que recuperar ya. Ahora hai que recuperar ya esos 50 metros. Ainda que ven fortísimo o CNS. Son cambios moi importantes, debido a que cun bo cambio podemos arrastrar, como dixetes antes, 3, 4 metros menos, de donde podemos sacar unha barbaridade de segundos. Recordamos que esta proba consta de 100 metros solo, por eso que sempre é importante sacar esas pequenas distancias. Aí vemos
ao duelo entre o Sisca e o CNS. CNS na pista de arriba, na 2, Sisca na 4. Vamos ver ese final apaixoante. A ver ese cambio, moi bo cambio do Sisca, costa un poquinho máis ao CNS. Vemos ahora en plano o resto de equipos tamén. E aí vemos, eu creo que non se vai a escapar isto o Sisca, O Sisca a cabeza, ca desventaxa que decíamos toda a mañán, que nos chamen outra vez pesados. Esa ventaxa tamén po CNS, que é ir mirando para o noso compañeiro. Temos aí xa os deportistas do Club Sisca, que tocan en 2-0-4-0-3. Os deportistas do CNS tocan en 2-0-6. E ollo ao bronce, ollo ao bronce. Vai ser para Vila García, creo. Sí, moi claro, 2-7. Bravo. Cuarto posto, Salvar Arteixo. Remata este primeiro relevo da tarde dos 4x25 remolque de Maniquí. Daremos paso ahora a categoría cadete. Aí estamos buscando na grada Antía para falar un momentiño con ela. Non lle gusta moito de falar, pero non lle vai quedar outra. Chegan agora os deportistas do UMIA. Sí, un aplauso tamén para eles. Daremos o paso, como decíamos antes, a categoría cadete femenino. Vamos a eses últimos relevos de 4 a 25, Gabri. Vamos ter dúas series na categoría cadete. Están aí falando na parte superior esquerda da imaxe. Os árbitros están debatindo. Bueno, vos desta hora non teñen que tapar a boca como fan os futbolistas, non, Gabi? Ahora poden estar comentando aí que malo fixeron os da 4, vou descalificarlos. Non o fagas, sino que facemos? Que é realmente o que din sempre, non? Que facemos? Descalificamos si ou non? Finalmente veremos o que fan. Sí, hai debate aí. Segue o debate aí entre a calle 5 e a calle 6. Bueno, casi podemos aproveitar para falar un momentiño con Antía ahora. Vamos a intentar falar un segundiño coa campeona de España, campeona do mundo. Deixalle Gabri aí o micro. Vamos a nomear rápidamente esta primeira serie de remolque cadete femenino. Vai nadar na pista 2 o CNS, na 3 o Sada, na 4 o Vila García e na 5 o Sisca. Hola Antía, ¿qué tal? Hola. ¿Cómo estás? Muy bien. Llevamos todo o día falando de ti, supoño que che pitaron os oídos, algo, non? No sé. Primeiro lugar, ¿qué tal vai ese pé? Bien. Ayer ya me pude poner aletas, así que muy bien. No me molestó. Veremos este sábado que ven en Ourense, ¿no? Estaremos claro. Ahí. Sí. Bueno, ¿y podréis cantar algún récord galego o algo? No creo. No creo. Antía siempre... Están muy difíciles, ¿eh? Bueno, la mayoría de los ti. Cada claro, vez todos menos obstáculos. No digas así, pero... Creo. Bueno, yo creo que Censoco tampoco también, ¿no? El de Super no lo sé. No, Censoco lo tengo yo, en 57. Censoco tamén. Claro, certo, de España tamén, non? Sí. Bueno, en todo caso, Antía, falamos a mañán co alcalde de Caldas. Falou moi ben de ti. Sí, bueno, mira. Moi ben de Joder, ti, por suposto. qué guai. Quen fala máis de ti en Caldas? Pues, bueno, no sé, pero espero que nadie. Cuidado que temos comentarios abertos, non vai a ser. Espero que no. Como te encontras esta temporada, Antía? Que tal? Pues muy bien, muy contenta, la verdad, y bastante motivada. A ver qué tal. Objetivo, supoñemos, falábamos aí un rato con Gabri, World Games, non? Gran objetivo da temporada aí en Estados Unidos. Hai algún objetivo antes? Bueno, ese campeonato de España de Tenerife, quizás, evidentemente, o campeonato galego do fin de semana que ven, pero... Sí, la verdad es que esta temporada quiero planteármelo como ir a cada competición y de hacerlo lo mejor posible.
en cualquier competición, así que... Sen presión, non? Sí, y quiero tomarme como un poco esa filosofía de decir disfrutar en todo, así que bueno, a ver qué tal los campeonatos. Bueno, pero confirmamos que en Estados Unidos vas nadar o 100 aletas e Estoy o 50, ¿no? clasificada en 100 aletas, 100 soco y el 50. 50 Esas rescate. individuales más todos los relevos. Vale, vas nadar as 3 probas individuais, entendo, non? En principio. O sea, en principio no, ya están las listas de clasificados, los 8 mejores de cada prueba. Y entré en esas 3 pruebas, así que muy guay, muy contenta, porque creo que voy segunda en aletas, segunda, tercera en soco y quinta en arrastre. Y es final directa, o sea, es llegar final aquí. directa, ¿no? Hombre, somos 8. Sí. Se nada una vez y ya está, así que bueno, tampoco no va a haber fatiga acumulada ni nada, único el viaje, el jet lag. Así que a ver. Pois Antía, aí estamos vendo nas pantallas primeira serie do relevo de 4x25, falábamos antes con Gaby, a mí o que máis me gusta, o relevo quizáis o máis bonito deste deporte, creo que tamén che gusta tubo bastante, non? Sí, a mí el tubo me gusta mucho también, sí. Pero bueno, el arrastre está guay, de hecho nosotros tuvimos un pique ayer. Onte hubo algún pique, non vamos a falar de eso porque derrotoume vilmente Antía no adestramento de onte, é normal, non pasa nada, aquí estamos cumplindo os 40 anos, pero seguimos dando guerra. Seguimos. Yo tamén voy viaja, Antía, ti que fuches non hai moito, e por certo, sacaremos pronto algunha imaxe mía de cando eras infantil e cadete por aí nas redes sociais do Umia. Vamos a, antes de nada, Antía, antes de comentar iso, vamos a dar este tempo que fai o Vila García, que vai acabar en 2:06. Vamos a tomar como referencia, estamos unha serie. Segundo tempo para o Estrada, 2:10. Bueno, Antía, sí, atopamos bastantes imaxes, algunha xa creo que atés. Sí, algo así. Como vivías ti estes campeonatos cando eras infantil e cadete? Pues mira, yo me ponía súper nerviosa, pero creo que es algo que tampoco cambió porque me sigo poniendo más, no sé, los nervios no es algo que digas tú con los años los vas llevando mejor, no. Yo llego a una liga y me pongo nerviosa igual, sea la competición que sea, y de hecho la gente en las ligas me dice, Antía, ¿pero por qué te pones nerviosa aquí? Yo es que me pongo nerviosa porque lo quiero hacer bien, claro. Y como lo quiero hacer bien, pues ya me pongo nerviosa. Falamos tamén a mañá desa responsabilidade de cando se entrena, pois evidentemente sabes que tens un traballo detrás. Claro. Bueno, evidentemente nesas categorías, Antía, son categorías aínda formativas, son peques, pero bueno, sí que é certo, cos cadetes No sé, yo sí que ya llevaba un poco esa presión de decir, quiero hacerlo bien, quiero darlo todo lo que tengo y no quedarme pues un poco con las ganas de decir, y si hubiera ido un poco más fuerte y si esto me hubiera salido bien, pues no, claro. De hecho me ponía muy nerviosa por eso. Ti en infantil e cadete gañabas xa, non? Ver, non me acordo. Ou non gañabas aínda? Había de todo. No, el primer año que competí era infantil y quedé el trofeo que había de suma de pruebas y así, y llevé ya ese trofeo. O sea, eso non me acordo, Antía, eso non me acordo, porque eu sempre te vin así de grande e tal, pero sí que é certo que outro día vendo fotos, aí vai, que Antía tamén foi a Levín un día, Antía tamén foi infantil. A Levín no, infantil. Infantil. Sí. Infantil un día. Bueno, Antía, pois nada, esperamos que sigas disfrutando un poquinho máis. Se te quedas unha horiña máis, entregamos aí un dos trofeos. Non hai nada mellor que facer hoxe á tarde, Antía, que... No, el tiempo no acompaña, la verdad. No acompaña nada o tempo, en todo caso, pois, moitas gracias como sempre e, sobre todo, darche moita sorte para o fin de semana que ven. Creo que vas a nadar case todo, non? Todo, vas a nadar todo, xa decidido. 6 probas e 4 relevos, un fin de semana completo en Ourense. Está bien. Yo me lo paso bien nadando y compitiendo, así que soy yo a voluntad propia la que dice, no, voy a nadar yo todo. Perfecto, Antía, damos muchas gracias, despedimos a Antía García. Moitas gracias como sempre, e vamos aí con esta segunda serie de cadete femenino na pista 2 vai nadar o acuático Umia, na 3 o Sisca, na 4 o Cerceda e na 5 o salvamento acuático Laracha. Temos de referencia o tempo de 2:06 feito antes polo Vila García, e vamos ver esa referencia, vamos a ver si son capaces de mellorar ese tempo
moi atentos a esta seriaza tremenda, Gabi. Vemos auténtico luxo. Miro, temos te sentado aquí a ti todo o día, ahora tivemos un ratiño a Antía. Antía, que sabíamos que ven dunha pequeniña lesión, pequeniña molestia, pero xa nos comentou que vai a facer todas as probas, todos os relevos o fin de semana que ven, que vai a pasalo ben, que está nunha temporada na que os resultados acompañan igual, pero ela está tomando todo con moita máis calma, e bueno, eu creo que tamén iso é importante. Sí, Chegando a unha idade, o primeiro sempre son os estudios, o traballo, buscarse un futuro, e o segundo, pues, ten que ser o deporte, evidentemente, hai tempo para todo, sempre decimos, Gabi, ti que estás nesa época de estudiar aínda, sempre hai tempo para todo. Hai que dicirlo así, claro, os pais e as nais. Sempre hai tempo, a semana de exames tamén hai tempo. Sempre hai tempo para... Sí, eu creo que se algún pai ou nai quere escoitalo, podemos contar a miña experiencia. Eu outros, 3, 4 chavales que somos da nosa edad no Club Sisca, sempre vamos aos campeonatos de España e temos bons resultados. Decir que todos nós estamos cursando ese bachiller, ningún de nós está suspendendo. A verdad que eu creo que hai tempo para todo. Ainda así, na semana de exámenes temos 6 días de entreno. Se vamos, eu creo que hai tempo para todo. Se entrenamos ás 8, temos tempo antes. Se entrenamos ás 4, temos tempo despois. Eu creo que non é ninguna excusa. Sempre hai tempo. Sempre hai tempo, Gabri. Sempre hai tempo e sempre hai que animar aos deportistas a que entrenen o máximo posible. Vemos esa última posta. Aí va o Umia e o Sisca moi destacados. O Umia fixo un gran cambio final. Vai a Lidia primeira, clasificada polo Umia. Vai ser ouro acuático Umia, outro ouro. Non, un 58. 2-0-0 prata Laracha, bronce 2-0-2 para o acuático Club Salvamento e Socorrismo Sisca. Estaba mirando aquí, comprobando a táboa de récords que tamén o mantén o Club Acuático Umia nun tempo de 1.53, ese relevo mitiquísimo que comentábamos a mañán de grandes nadadoras como Ainhoa Carracedo, Aldara, Erainz, Ángela Cavalaro, Marta Troitiño. Gran relevo, outra victoria máis para o Club Acuático Umia, outro ouro máis para ese fantástico relevo de Martina, Claudia, Zoila e Lidia, que por certo remolcou a espalda no último parcial. Supoñemos que, comentado polo seu adestrador José Rey. Lidia que, evidentemente, remolca a crawl, remolca a espalda, remolca as dúas formas moi ben, pero neste caso vimos que decidiu fazer esa última posta a espalda. As outras deportistas todas a crawl. Arriscado, pero evidentemente, Lidia ten moita calidad, mantivo esa primeira praza e non houve problema, non? Saí victoriosa, pasaremos agora cos chicos, cos cadete masculino. Ahora no 4.25 remolque Mariquí irán na serie única como ven sendo durante todo o día. Pola calle 1 o Club Acuático Umia, pola calle 2 o Club Salvamento Sada, pola calle 3 o Club Salvamento Acuático Laracha, pola calle 4 o Club Natación e Salvamento Estrada, pola calle 5 o Club Salvamento Socorrismo Carballo e pola calle 6 o Club Salvamento Acuático Pontevedra. Vamos alá con esta serie única. 4x25 a arrastre maniquí cadete masculino. Coa mesma pararemos 30 segundos mentras os colaboradores colocan os maniquís e iremos a esa última proba do día, ese 50 a arrastre maniquí. Antes vamos a ver este duelo. Vamos a ver cómo se desenvolve este relevo. Vamos a ver ese duelo de novo entre o SAL, entre o CNS, entre o Sisca. Tamén co permiso do Sada, Sapo e Umia que van a dar polas pistas laterais.
Recordade, deportistas cadete, deportistas nacidos no ano 2009, 2008, aproveitamos para enviar de novo un saúdo a toda a xente que nos está vendo dende os bares de Caldas, 5J, Termas, Torque, Roquiño. E sempre se me olvida un, isto é tremendo, estas son as horas. Vou a repetir outra vez. E nunca é o mismo. Desde o Torque, nunca é o mismo. Desde o Torque, desde o 5J, dende o Roquiño, dende o Termas. E agora vou decir rapidamente o quinto, pero además aquí falamos todo de memoria. Dende o Nino, por suposto, dende o bar Nino tamén, estes 5 bares de Caldas que colaboran, que lle dan difusión a noso deporte, que lle agradecemos moitísimo, que nos gustaría ver, se fora posible, bueno, aquí non é posible, pero sí que nos gustaría ver unha foto nas redes sociais de como están esos bares agora a tarde, de pais, de xente vendo, en vez de ver o fútbol, pois ver os salvamentos un domingo a tarde. Maravilloso, Gabri. Sí, bueno, aquí podemos facer un pouco que en vexa a televisión galega o Land Rover, podemos poñer en Twitter Cancelo Galego. Campeonato Galego 2022. E aí desde o bar. Sí, gustaríanos moito ver esas fotos, por suposto, dende outros lugares que estén tamén vendo de esta competición, estaría moi ben. Despois revisaremos aí no Facebook, no Twitter, se hai algunha foto, estaría moi ben. Poden etiquetar a federación ou a calquera dos clubes para que vexamos. En todo caso, moitas gracias por seguir este campeonato galego. Mentras vemos aí ese primeira posta do relevo cadete masculino co CNS Estrada moi destacado, Gabri. Gran frecuencia dese segundo relevista, moi bo arrastre dese segundo relevista do Club Salvamento Estrada, seguido moi de cerca polo arrastre braza do Club Salvamento Socorrismo Carballo e do Club Acuático Umia. Terceiro cambio tamén moi bo do Club Salvamento, notación Estrada. Un cambio no que podemos destacar ese empuxe que temos a unha vez por abaixo, moi bo. que ademais de acompañar temos que dar un golpe seco para que, bueno, ese manequín non se vaya da trayectoria e axuda ao noso compañeiro a arrastrar, como vemos nese cambio, 3-4 metros menos. Sí, fundamental ese acompañamento do arrastre. Vemos que acaba xa. Bueno, vamos a ver o tempo que fai o CNS. Vamos a ver o tempazo que fai. Cerca o récord galego. 1:42, campións galegos, CNS. Tempazo. Diferencia brutal. Co segundo clasificado, 1:56 o Sisca. Bueno, estamos vendo ahora Gabi Botas as mans na cabeza. Gabi Botas mans na cabeza, porque creo que acaba de haber un novo récord galego. Vamos a certificalo nuns minutiños. Mentras chega ahora en quinto lugar o Sapo, chegou en terceiro Sada, cuarto lugar Acuático Umia. E bueno, estábamos vendo ese 1:42, fía moi cerca do récord galego. O récord galego que está en 1:43, vamos a ver, bueno, ese récord galego feito por 4 mitiquísimos deportistas do Sisca, entre os cales está Gabri. Por eso lava as mans á cabeza ese récord galego feito en 2019 de 1:43 que periga ahora. Eu creo que 1:42 o CNS vai andar aí, en todo caso, noraboa. Sí, ojalá sea récord galego, porque quere decir o que tuvemos repetindo durante todo o día, non? O avance do salvamento galego, por tanto, a súa proxección na trayectoria nacional, non? Exacto. Vamos a Gabi, esperando ese récord, esperando que mande un resultado. Vamos
Nada, 30 segundos, un minutiño a publicidade, volvemos agora mesmo. Saiamos disto con sentidiño. Cando fagas deporte, aumenta a distancia de seguridade canto máis rápido vayas. Procura non tocar mobiliario urbano nin compartir material deportivo. Segue as recomendacións sanitarias e ten sentidiño. Infórmate en coronavirus.sergas.gal Ou no 900 400 116. Xunta de Galicia. Non a violencia física nin psicolóxica, non a violencia económica nin a sexual, non os abusos sexuais, non o acoso sexual, non a trata de mulleres e nenas explotadas sexualmente, non o maltrato, non o maltratador, non o machismo, porque fronte á violencia de xénero só cabe unha resposta, sen ningún xénero de dúbida. Non. Comezamos de novo con esta xornada de tarde de salvamento deportivo deste campeonato infantil e cadete. Temos na Serie 1, pola calle 1 xa, dos 50 remolque de maniquí, a Carla Martínez do Club Acuático Umia, pola calle 2 a Alejandra Casal do Club Salmento Socorrismo Carballo, na calle 3 a Ariana Riobó do Club Salmento Arteixo, na calle 4 a Alba López do Club Salmento Socorrismo Carballo e pola calle 5 a Anne Vicente do Club Salmento Vila García e na calle 6 temos a Uxía Pereiro do Club Natación Cerceda. Saída xa dese primeira serie do 50 remolque maniquí pequeno que recordamos teñen que executar un nado de 25 metros, facer esa famosa recollida, coller o maniquí pequeno que ronda como decíamos antes, uns 20-30 kilos, arrastralo nas diferentes formas que explicamos, outros 25 metros. Xa se adelantan, estos deportistas vai estar moi emparellado esta primeira serie, entran xa na liña dos 10 metros e vamos a ver ese duelo entre as calles centrais onde vemos a nadadora do Cerceda do Vila García. Veremos quen se fai can vitoria. Finalmente a nadadora do Cerceda, Alejandra do Salvar, perdonade, Ariana Riobó faise ca vitoria desta primeira serie dos 50 remolque maniquí pequeno. Bueno, iremos xa, podemos comentar a táboa de mínimas nacionais a batir por estas socorristas no 50 remolque de maniquí. En infantil de primeiro ano temos 51.00 e en infantil de segundo ano temos 49.00, marca a batir para esa ansiada mínima nacional. Temos xa preparadas as deportistas da Serie 2. Na calle 1 temos a Lía Parga do Club Salmento Arteixo, na calle 2 a Paula Vilar do Club Salmento Acuático Laracha, pola calle 3 temos a Vera Parada do Club Salmento Vila García, pola calle 4 temos a Noa Rodríguez do Club Salmento Socorrismo Carballo e pola calle 5 temos a Antía Feas do Club Salmento Arteixo. Salida rapidísima das calles centrais das deportistas do Vila García, Vera e Noa do Sisca. Veremos xa están neses 25 metros. Recollida moi rápida da deportista do Vila García, que pica casi nos 5 metros, distancia a ser considerada debido a que, bueno, canto antes piquemos nesta proba, antes chegamos ao maniquí, pero claro, o gasto de oxígeno é considerable e ainda nos quedan 25 metros de arrastre.
vemos xa como a deportista Vera Parada toca en primeira posición, en segunda posición toca a deportista da calle 5, en terceira posición a deportista da calle 2, e víamos como a primeira deportista Vera Parada tocaba nun tempo a batir de 51 segundos 48. En segunda posición temos a Antía Feas, que tocou nun tempo de 55 segundos 13 décimas. Bueno, xa vemos por aí en cámara a penúltima serie infantil femenino. Nesta serie 3 teremos pola calle 1 a Laura Pose, do Club Salmento Arteixo, pola calle 2 a Mariña Cores, do Club Salmento Vila García, na calle 3 a Daniela Gesto, do Club Natación Cerceda, na calle 4 a Marta Iris, do Club Salmento Escrimo Carballo, e na calle 5 a Sheila Rodríguez, do Club Salmento Acuático Laracha. Cheganos tamén dende o chat do que animamos a todo o mundo a que nos comenten dende onde nos están vendo, se queren que, bueno, preguntarse alguna curiosidade aspecto técnico deste deporte. Exacto. Vemos saludos xa desde Holanda. Europeos tamén. Holanda. Dende Holanda, dende os Países Baixos. Tamén, grazas á retransmisión e ao noso traballo, moito ánimo para Laura Pose. Sí, señor, gracias por todos esos saludos. Estamos con esta penúltima serie do 50 rescate infantil femenino. Vemos ese remolque de crawl na pista 4 con Marta Iris, moi adiantada ao resto de compañeiras. Vamos por esos últimos 10 metros, onde remonta posicións Daniela Gesto, Cerceda. Parece que vai a acabar en primeiro lugar. Vamos a ver canto clican. Bueno, creo que tocou Marta. Finalmente Marta tocou un brazo un poquinho máis largo, 49. Pillelle as dúas. Paixan 2 segundos os seus tempos acreditados. Tomamos como referencia ese tempo de Marta Iris de 49 segundos. Veremos se se pode colar entre os tres primeiros deportistas neste 50 remolque maniquí. Chegou Sheila do Laracha en terceiro lugar, en cuarto Mariña Cores, chegaba despois Laura Pose. Vamos con esta última serie 50 remolque femenino. Lidia Calviño vai nadar pola pista 1, CNS, pista 2 Gisela Becerra do Sal, 3 Ainhoa Sahagún do CNS Estrada, cuarto Elena Pena do Cerceda, quinto Lucía García Golán do Cerceda, e sexto Sofía Mata López do Laracha. Mellor tempo acreditado para Ainhoa Sahagún do DNS con 45.5. Vamos a recordar que nesta proba as marcas mínimas son, neste caso, infantil de segundo ano 49.30 e a infantil de primeiro ano, rapazas nacidas en 2011, 51.50. Arranca xa esta final do 50 remolque maniquí pequeno infantil femenino, onde vemos as deportistas en xeral moi parellas. A ver que nos reparan estes últimos metros, porque creo, Rubén, que tenemos que ver a foto finish. Vamos a ver a deportista Elena Pena un poquinho adiantada. Vamos a ver esa pista 4, pista 5, Cerceda, Elena Lucía tamén na pista 3, Ainhoa. Vamos a ver quen toca primeiro, creo que vai gañar Ainhoa, 44, Ainhoa primeira, Ainhoa Sahagún primeira con 44.8. Vamos ver agora, segunda posición, Gaby. Entre toda a xente que se levantou na grada non podemos ver a segunda posición. Eu creo que neste caso foi de Gisela do Sal. En terceiro lugar Lucía García, en cuarto Elena. Pero bueno, vamos ahora
Canto teñamos os resultados oficiais, que xa temos aquí algún, por certo, podemos dar rapidísimamente, se che parece ben, Gabi, os de Super Soccer, 5 primeros clasificados na proba Super Socorrista cadete masculino. Mario Chacón quedou quinto do Sada, Álvaro Lavandeira do Sisca cuarto, bronce Anxo Toriz, Vila García, prata Juan Martín Sal e ouro con 2.38 Luís Negreira do Sal. En Super Socorrista categoría femenina, no quinto lugar Carolina Baliño de CNS, cuarto lugar Catalina Area do Vila García, bronce Lucía Añón do Sal, prata Sarai Puga, e aí podemos dicilo xa, temos un novo récord galego con ese ouro de Lidia Boi no 200 Super Socorrista, mellorando en décimas o récord anterior por parte de Paula Ferradas, que tiña 2.44.67, 2.44.28 fixo a deportista local do Club Acuático Umia. Segundo récord individual para esa super deportista, esa super socorrista. Xa vemos en imaxen aos deportistas infantil masculino. Nesa serie temos pola calle 1 a Fabián Martínez do Sisca, pola calle 2 a Mateo Castelo do Cruzamento Sada, pola calle 3 a Antón Loureiro do Club Acuático Omia, pola calle 4 César Vieira do Cruzamento Sada, pola calle 5 a Tomás Fernández do Club Salmento Arteixo. Espectacular, Lidia Boi, proba ouro récord. Tremenda deportista caldense. Recordamos, a semana pasada foi tamén campeona de España en tabla. E que vamos a ver tamén as prestacións que vai a dar a semana que ven como juvenil. Recordamos que as deportistas e os deportistas cadetes de segundo ano poden competir no campeonato juvenil junior absoluto. Ali estará Antía, mentras vemos esta primeira serie. Vemos a César Beira do Sada un pouquinho adiantado, en primeiro lugar, sí, seguido señor, por Fabián Martínez do Club Sisca. Veremos en que tempo para o crono César Vieira polo cruzamento Sada. Cando vai ser, Rubén? 54. Tiña un 0-1 César, moi ben ese tempo. 59 para Fabián Martínez. Terceiro lugar eu creo que chegou Antón Loureiro do Acuático. Me vemos a la repetición. Bueno, todos mellorando tempos, por suposto. Bravo, pues, ten moito mérito a última proba e mellorar tempos despois da paliza que levan este deportista todo o día. Sí, en cuarto lugar chegaba Tomás Fernández do Salvar, en quinto Mateo Castelo do Sada. Moitísimo mérito, decíamos, Gabri, despois de levar 8 horas aquí, ou que sei canto tempo vai xa, non sei cantas probas, non sei cantos relevos, e ainda así, nesta última proba tamén sempre complicada, na que hai que ter potencia nas pernas disponible para poder acabala ben. Pois unha maravilla que os rapaces sigan mellorando tempos. Vamos a recordar aquí moi rapidamente neste caso, as mínimas para acudir ao Campeonato de España. Son 51 para infantil de primeiro ano, 49 segundos para infantil de segundo ano, é dicir, 2010. Temos xa preparada a Serie 2. Temos pola calle 1 a Hugo García do Club Natación Cercera, pola calle 2 a Daniel Logareda do Club Salmento Acuático Laracha, pola calle 3 a Marcos García do Club Salmento Vila García, pola calle 4 a Manuel Louzao do Club Natación Salmento A Estrada, e pola calle 5 a Xoel Castro do Club Salmento Vila García. Remarcar eso que decíamos antes, Rubén, que tamén contábamos pola mañán, a importancia de que decíamos tamén na combinada, aquí tamén de non respirar o menos posible. É unha prova de 50 metros, hai moitos rapaces daqui que bucean os 50 metros con aletas. Por que non facelo a nado? Bueno, aí queda eso. Bueno, eu non sei se vin algunha vez facelo, pero por que non? Evidentemente en categorías superiores, sobre todo a nivel un poquinho máis alto, iso é o que piden os técnicos. En todo caso, Gabi, o que se pide aquí nesas categorías é, na medida do posible, pues, nadar, como se di coloquialmente, meter a cabeza para dentro e turrar metros
turrar brazos para adiante, respirar, por suposto, o menos posible. Pero sen, é dicir, deixando algo para o segundo 25, porque no segundo 25 hai que remolcar, sobre todo esas deportistas que remolcan a crawl, hai que guardar algo de aire. O segundo 25 creo que é o máis duro, non? E xa vemos aí adiantado o deportista Hugo García polo club Natación Cerceda. Vemos esa recollida moi boa do deportista do Astrada Manuel Louzao, pero ponse en cabeza xa con ese arrastre crawl Xoel Castro pola calle 5 do cruzamento Vila García. Vemos como van todos moi parellos. Vamos ese segundo 50, esa parte final desta proba. Vai a gañar a serie Xoel Castro na pista 5, remata con tempo de 57. En segundo lugar chega Marcos García con 58 e vamos a ver agora o resto das posicións, Gabi, porque foi unha chegada moi axustada da posición 3 a 5. E vemos aí, estamos vendo como, bueno, toca en terceiro lugar, creemos que Manuel Louzao, e en cuarto Dani Nogareda. Un poquinho máis atrás chega Hugo García do Cerceda. E aí vemos nas pantallas, bueno, al ao fondo eses trofeos, non? Eses trofeos codiciados por todos e por todas os clubes e os deportistas. Eses trofeos que van a acreditar como mellores clubes de Galicia en infantil e cadete nas categorías, na categoría conxunta. Eu creo que podemos xa citar esa terceira serie. Vamos alá. Nesa series 3 vamos a ter pola calle 1 a Samuel Dosil do cruzamento Orteixo, na calle 2 a David Carballo do cruzamento Vila García, na calle 3 a Pablo Suárez do cruzamento Socorrismo Carballo, pola calle 4 Unai Queijas do cruzamento Orteixo, e na calle 5 a Mateo Cerviño do cruzamento Socorrismo Carballo. Imos alá con esa serie de tempos acreditados, a todos entre os 54 e 55 segundos, un poquinho máis para Juk Pensado, ten 58, eu creo que vai a baixar, vai a mellorar eses tempos. Dos deportistas do ano 2011, tres deportistas os das pistas centrais do ano 2010, e vamos con esta penúltima serie deste campeonato galego para a categoría infantil. 50 rescate, arranca con moitísima forza, como sempre, nesta pista 3. Neste caso, Pablo Suárez. Eu estaba dicindo a serie seguinte, Gabri, ti fíxate como estamos xa. Desculpa, a verdade é que eu tampouco me din de conta. Estaba citando xa a seguinte serie, non van a ir agora estamos vendo a Samu Dosil, a David Carballo, a Pablo Suárez, a Unai Queijas e a Mateo Cerviño. Vemos aí nesas pistas 2 e 3 como se pelexan Pablo e David. Que, bueno, sí. David toma esa cabeza de serie e se emprenden eses últimos 5 metros que marcan esas bandeiras e chega pola calle 2 con tema de 52 segundos. David Carballo en segunda posición, chega Pablo Suárez. En terceira creo que Mateo Cerviño. Bueno, en todo caso, mellorando 5 segundos as marcas que tiñan acreditadas os tres primeiros deportistas. Chegan en cuarto lugar os dous deportistas, en cuarto e quinto lugar do Salvamento Arteixo. Todos os deportistas mellorando marcas neste campeonato galego. Gabi, este campeonato galego, aí vemos esa pancarta do 25 aniversario do Acuático Umia. Bueno, vemos esas dúas pancartas murais o da Antía que falábamos un ratiño con ela, e ese mural dos 25 anos deste club de salvamento deportivo nacido en xaneiro do ano 1997 en Caldas de Reis. Este club que vai a organizar dentro dun mes para vai a organizar ese campeonato de España. Xa temos preparada agora sí esa cuarta serie. Na calle 1 temos a Juk Pensado, pola calle 2 temos a Hugo Bardanca, os dous compañeiros do Sisca,
Na calle 3 temos a Nicolás Carballo do Club Natación Sarmento Estrada. Na calle 4 Martín Soani do Club Natación Sarmento Estrada. E na calle 5 a Pedro Caamaño do Club Sarmento Acuático Laracha. Ahora sí, falamos deses tempos acreditados. De 54, 55... 58 no caso de Yu, que ahora sí que o que está nadando na pista 1. Vemos como pican 17 segundos Nico Carballo. Entonces a primeiro sae moi ben, falamos de Yuke Alberti na pista 1. E agora comeza a remolcar con moita potencia Pedro Caamaño na pista 5. Remontada abismal do deportista das filas do Sal. Sí, sí. Vai a mellorar o seu tempo. Vamos se vai a mellorar. 49, mellora en 7 segundos. Segunda posición para Nico Carballo e Martín con 51. Cuarta para Yu, que remata en 56 segundos. E ahora chega con un 0-4 Hugo Bardanca do Sisca. Espectacular ese tempo de Pedro Caamaño. Vamos a tomarlo como referencia ese 49 para esta serie final. Pedro que pide permiso para asaltar ahí ese podium. Y por cierto que Pedro Valledovano 2011, estábamos ahí billete subrayando infantil de primeiro ano. Xa temos preparada eses deportistas da serie 5, serie na que se vai decidir este podio galego. Pola calle 1 teremos a Mateo Pallas do Club Sarmento Socorrismo Carballo. Na calle 2 a Víctor Negreira do Club Natación Santa Comba. Pola calle 3 a Damián Laje do Club Sarmento Vila García. Na calle 5 a Leonel Marín do Club Natación Sarmento Estrada. E pola calle 5 a Saúl Rodríguez, nadador local do Club Acuático Umia. Aprovechamos, Gaby, aprovechamos para enviar un fuerte saludo a toda la gente que nos está siguiendo también desde otras partes de España. Sabemos que nos está siguiendo mucha gente de clubes de Castilla y León. También sabemos que nos está siguiendo pues, toda la gente de este mundo de salvamento. Enviamos un saludo muy fuerte. Bueno, podéis comprobar que aquí en Galicia apostamos fuertemente por este deporte, apostamos por ver en directo este deporte. Vamos a intentar seguir apostando. Se está viendo reflejado, por ejemplo, en el día de hoy. Y bueno, por nuestra parte, Rubén, nosotros hacemos todo lo posible porque esto se pueda ver, que vosotros lo podáis ver y que disfrutéis tanto como nosotros, aunque no podéis estar aquí claramente. Y ahí vemos, mientras esta serie definitiva, tiran fuertísimo la pista 2, Víctor na 4, Leo na 3, Damián, oro, prata e bronce, vanse a pelear aí, con permiso tamén de Saúl e de Mateo, vai gañar Leonel Marín, 49, ollo, porque vamos a ver la repetición, porque creo que quedó un segundo Damián, deportista que vemos ahora, do Vila García, en todo caso, vamos a ver, ahora sí, seguro. Segundo Damián, e terceiro tocou Mateo Pallas con 51. Despois Víctor e Saúl. E eu creo que Pedro Caamaño, creo que lle podemos dar unha alegría aí a Rino. Creo que Pedro Caamaño vai entrar nese podium. Vamos a verlo, pero creo que con ese 49... Sí, como decíamos, eses tempos non son oficiales. Esperaremos despois a ver... bueno, como vamos a facer durante o día, diremos os tempos oficiales. Como decíamos a principio da tarde, finalmente veremos quen se alzará co trofeo como club campeón galego. Bueno, pedimos a todas e a todos que non desconectedes na conexión cando remate o último relevo. Teremos os resultados en nada, 3-4 minutiños. Aproveitaremos para falar con algún dos adestradores protagonistas da xornada e xa moi rapidamente contaremos a todas e a todos cales son os mellores deportistas galegos
é o mellor club de Galicia. Vamos alá co 50 maniquí cadete femenino, Gabri, primeira serie. Xa temos nesa primeira serie 1, serie primeira de 3, temos na calle 1 a Nerea Varela, do cruzamento Socorrismo Carballo, na calle 2 Mariña Rodríguez, do cruzamento Vila García, na calle 3 Iria Barreiro, do cruzamento acuático Laracha, pola calle 4 Gabriela Paulos, do cruzamento acuático Laracha, e pola calle 5 a Sara Puñal, do cruzamento Socorrismo Carballo. Imos alá con este penúltima proba individual do día. Son as 7 menos 20, vamos prácticamente en hora. Está previsto rematar a 7:30, imos a conseguilo. E Gabri, vamos a recordar estas marcas mínimas para acudir ao Campeonato de España. 45-0-0 para as cadetes do 2009. 46 para as deportistas de primeiro ano. E xa saen as deportistas cadete femenino, xa están facendo a recollida moi rápida polas dúas deportistas do Club Sisca, ainda que pola calle centrales, a deportista Gabriela Paulos está se impoñendo na cabeza desta primeira serie, Rubén. Vamos, vemos a esas dúas formas de remolcar. Remolca crawl, remolca espalda. Que potencia lle estamos vendo xa todos os deportistas do Club Sal. Que lle estarán dando aí Borja e Noelia. Espectacular resultado está tendo o Club de Laracha. Gaña esta serie Gabriela Paulos con 49. Segundo lugar para a súa compañera de equipo Iria. Eu tamén lle collín 49 altos, 50 pelaos. Vamos a ver ahora en esta repetición que tenemos que ver a veces aquí. Yo creo que en tercer lugar toca Sara Puñal do Sisca. Sí, toca Sara Puñal. Cuarto posto para Mariña Rodríguez. Quinto para Nerea Varela. Espectacular esta primeira serie. Recordamos, penúltima proba. Quedará o 50 na categoría cadete masculina. Último relevo y remataremos este bonito campeonato galego infantil cadete. Gabri, vamos con esta segunda serie que está xa preparada. Temos na serie 2 pola calle 1 Noemí Espada, do cruzamento Vila García, na calle 2 a Arancha Lorenzo, do Club Natación Cerceda, na calle 3 a Alexia Carvajal, Club Natación Salmento a Estrada, na calle 4 a Xiana López, do cruzamento Sada, pola calle 4 a Xiana, pola calle 5, perdón, a Catalina Area, do Club Salmento Vila García. Gabi, cantos horas levamos falando? Eu creo que nunca falo tanto seguido, non sei. Bueno, desde as 9 da mañá, 10 da mañá. Menos mal que na comida non falei nada, xa lle pedín aos compañeros non decir prácticamente nada. Por favor, non me inciteres. Por favor, unha cerveza. Por favor, carade que me facer falar a min. Vamos a hablar con esta segunda serie. Deportista do Vila García, Cerceda, Estrada, Sada. Arrancan con moita potencia Alexia Carvajal. Primeiro lugar, pica en 13 segundos. Vamos a ver esta saída moi rápida de esa 7, moi ben. E agora quedan eses últimos 40 metros, remolcan todas las deportistas a espalda. Hagas Xiana López, yo creo que Xiana irmán de Lara, ¿verdad? Lara López, grandísima deportista, que enviamos un abrazo grande desde aquí. Y yo creo que vaya a ganar esa serie Xiana, sí, vaya a ganar. Y vaya a tocar en 46, muy justa, con Alexia Carvajal. Eu collín 46 as dúas. Bravísimo, aí as vemos na imaxe. En terceiro lugar, vamos a ver aquí a foto finish porque foi moi axustada. Sí, chegou Catalina Area. Cuarto lugar, Arancha Lorenzo Cerceda. E quinto lugar para Noemí Espada do Vila García. E vamos alá con esta última serie. Última vez que imos ver hoxe, dame un pouco de pena. La última vez que imos ver hoxe a Sarai, a Jimena, a Lidia, a Carolina, a Baliño. Pero bueno, hai que mirarlo por lado bo, Gabri. Vamos a ter unha oportunidade máis de disfrutar
desta última serie de auténticas campeonas de espectáculo do Campeonato Galego. Creo que xa podemos nomeala aí. Esta super serie que lle podemos chamar a Serie 3 do 50 remolque maniquí cadete femenino. Temos pola calle 1 a Sarai Puga do Cruzamento Socorrismo Carballo, na calle 2 Jimena Rodríguez do Cruzamento Arteixo, pola calle 3 Lidia Boy do Club Acuático Umia, plumarquista en 2 ocasións hoxe. Pola calle 4 Carolina Baliño do Club Natación Salmento Estrada, pola calle 5 Lucía Añón do Club Salmento Acuático Laracha, e pola calle 6 Julio Varela do Club Salmento Socorrismo Carballo. Imos ver que tal, Gabi. Eu só che digo unha cousa, apunta o nome de Jimena na pista 2 porque ten un remolque impresionante. Vamos a ver que fai Lidia Boy, que arranca sen contemplacións. Bueno, Rubén, moi cerca, ollo Sarai, ollo a Carolina. Saen moi importante. 17. Vamos a ver ahora, ollo Sarai na pista 1 que remolca. Abraza, ollo a Carolina, que parece que vai de cabeza de serie. E fíxate na pista 2 a Jimeno, que decía antes, como remonta. Impresionante, que fácil o fai. Moi boa, que fácil. Increíble. Vai gañar Carolina, Jimena, Carolina, campeona galega, Carolina con 41, Jimena 43, bronce. Lidia 44. Vaya serie que acabamos de ver, Gabri. Eu creo que a mellor serie do campeonato por agora. Campeonato. E aí faltoulle un pouco de gas ao final a Sarai para poder acadar esa medalla. De feito, chegou quinta Sarai, cuarta vai a ser Lucía Añón e en sexto lugar Julia Varela. Vaya serie espectacular. Todas las deportistas e, bueno, Carolina, que fixo un remolque perfecto. Un segundo 25 perfecto, deportista do CNS, non? Bueno, e que falar de Jimena, ollo con esa deportista, non a coñecía, pero que fácil o fai. Iba remolcando, iba mirando para os lados, iba, vamos, como se estivera na casa perfectamente, non? Sí, un novo nome que, bueno, hoxe estou moi presente nese medallero que, bueno, estuvemos lendo durante todo o día. Pasaremos agora a última prova dos cadete masculino, do 50 remolque manequí cadete masculino. Xa temos aí preparada a Serie 1. Pola calle 1 temos a Diego Balsa do Club Salmento Arteixo, pola calle 2 a Roy Paz do Club Acuático Umia, pola calle 3 a Jos Cascón do Club Salmento Vila García, pola calle 4 a Blas García do Club Salmento Arteixo, pola calle 5 a Iago Calvete do Club Salmento Sada, e pola calle 6 a Manuel Mata do Club Salmento Socorrismo Carballo. Imos alá con a última prova. 50 remolque maniquí cadete masculino. Recordamos, para acceder ao Campeonato de España, os deportistas de 2008 teñen que facer menos de 43.50 e os de 2009 menos de 45. Aí arranca esta primeira serie desta última prova. Pican en 14 os deportistas. Moi bo pase destes deportistas cadete masculino. Salen todos a excepción de 2 a remolque crawl, e a un deles, a Iago Calvete, está sendo ese efectivo. Xa saca un corpo Rubén o segundo deportista, a Brais García do Salvar, e vai se impoñer nesta prova o deportista Iago Calvete do Club Sasa. Con 46 segundos, 49 para Brais, 50 para George. Vamos a ver esa repetición y vamos a apuntar ese 46, porque eu creo que vai a estar bueno, entre o top 10 seguro. Vamos a ver a repetición ahora. Eu creo que toca segundo. Usted razón ti, que decías Camán aí, toca segundo Josh Cascón do Vila García, terceiro Brais, cuarto Roy Paz, Diego Balsa e tamén Samu Mata. Mándanos un saúdo tamén Isabel Fernández, noraboa pola grande transmisión, gracias a todos vos. Se non me equivoco, ese nome soame creo que mamá de Xiana e de Lara. Mamá de Lara, verdad?
Un gran saúdo para tamén esa familia de deportistas. Sí, señor, ven atrás Xiana con moita forza, moitas gracias, bueno, moitas gracias sobre todo por aturar a estes dous tíos falando durante 7 horas, sen cortar a conexión, bueno, igual alguén amuteou, non nos parece mal tampouco, non pasa nada, permitímoslo sin ningún problema. Vamos a hablar con esta segunda serie, Gabri. Temos nesa segunda serie, pola calle 1 a Samuel Servide, do Club Acuático Umia, pola calle 2 a Kevin Paya, do Club Salvamento e Socorrismo Carballo, pola calle 3 temos a Bras Pensado Alberti, do Club Salvamento e Socorrismo Carballo, na calle 3, 4 temos a Roy Loureiro, da Natación e Salvamento Estrada, pola calle 5 a Joel García, do Club Salvamento e Socorrismo Carballo, e pola calle 6 a Xavier Casal, do Club Natación e Salvamento Estrada. Aí arranca esa segunda serie, 2 de 4. 50 rescate maniquí, moitísima potencia aí de novo o deportista do CNS, Roy Loureiro, que vemos en todas as probas cunha frecuencia tremenda de brazada. E agora vamos a ver ese segundo 50, segundo 25, perdón. Moi destacado Roy Loureiro. Moi perseguido de cerca por el deportista Joel García do Sisca. Bueno, de Kevin Payas tamén, do Club Sisca. Que vaya tempo a facer Roy, Toca Roy nun tempo de 42 segundazos. 44 para Kevin do Sisca. E vamos a ver ahora esa repetición, temos que ver aquí, porque o resto sí que vimos que tocaron todos moi xuntos. Bueno, ese 42, Roy tiña, Gabri, 49 de marca registrada, es decir, 7 segundos acaba de mellorar a súa marca, pode estar ben contento. Unha baixada considerable de tempo para unha prova de 50 metros. Estou vendo aquí a repetición, vexo que toca Kevin segundo, terceiro, bueno, entre Joel e Brais, e despois tamén chegaron Samu, grandísimo Samu do Umia, Xavi Casal do CNS. Bravísimo a todos los deportistas. Un espectáculo maravilloso que nos están ofrecendo hoxe. Todos e cada un deles, todas e cada unha delas. E vamos con esta penúltima serie, Gabri. Xa temos aí a serie 3, penúltima serie do probas individuais do campeonato. Temos pola calle 1 a José Francisco García, do cruzamento Arteixo. Pola calle 2, Diego Pena, do cruzamento Sada. Pola calle 3 a Diego Rodríguez, do Club Acuático Omia. Pola calle 4, Anxo Touris, do Club Salvamento Vila García. Pola calle 5 a Álvaro Lavandeira, do Club Salvamento Socorrismo Carballo. E pola calle 6 a Iker Gómez, do Club Natación e Salvamento a Estrada. Vamos aí esta penúltima serie. Esperamos que haxa un poquinho máis de silencio na grada, sempre moi importante, Gabri, manter ese silencio para que os deportistas só escoiten o pitido do árbitro. Aí arrancan. Por certo, estamos vendo moi boas saídas, xa hai saídas moi rápidas, con moita potencia, cun salto moi bo. Sí, saídas. Eso tamén se entrena, verdad? Saídas que, bueno, que parecen que é unha cousa esencial, que sal sola desde pequeno, pero deso nada, é unha cousa, bueno, un aspecto técnico onde se poden rascar moitos segundos, incluso nunha prova de 50 metros como esta, moi importante esas décimas, xa vemos aí como os deportistas. Está Anxo, e vai ser entre Anxo e Diego. Eu creo que toca Diego antes, 43. Bueno, hai primeiro lugar disputadísimo entre Anxo Tourís e Diego Pena. Anxo Tourís do Vila García e Diego Pena do Sada. Aquí, Gabi, temos que acudir á foto finish porque é prácticamente imposible de nosa posición cos deportistas que temos diante, con 6 deportistas a vez, ver quen toca primeiro, segundo. Pedimos disculpas, é un pouco complicado, pero aquí temos a nosa moviola particular que estamos vendo agora. Eu creo bastante claro
Sí que toca en primer lugar Diego Dosada, segundo lugar para Anxo, terceiro José Francisco na pista 1 e cuarto toca Álvaro do Sisca. Chegan tamén Diego do Umia e Iker Gómez do Salvamento Estrada. E vamos alá. Xa temos aí a Sí, última Serie proba. 4, a proba que cerrará a categoría masculina individual. Temos pola calle 1 nesta Serie 4 a Andrés Carballeda do Club Natación e Salvamento Estrada, pola calle 2 a Luís Negreira do Club Salvamento Acuático Laracha, pola calle 3 Giago Lema do Club Salvamento Socorrismo Carballo, pola calle 4 Mario Chacón do Club Salvamento Saba, pola calle 5A Juan Martín Rodríguez do Club Salvamento Acuático Laracha e pola calle 6 a Nicolás Baños do Club Natación e Salvamento A Estrada. Bueno, temos acreditados aquí entre o 41 de Iago e Mario ata o 43 das pistas laterais, tempos moi destacados. Vamos a ver, madre, que pasa aquí. Vemos de novo esa frecuencia de Mario, esa potencia de Iago Lema. Baixan, pican en 13. Boa picada de Y todos salen os en ese momento, deportistas. Va a haber un gran pique entre esos calles centrales, donde parece que Iago Lema toma dianteira ante a terrible brazada de Mario Chacón. Iago Lema vai facer Iago, co triunfo do 50 rebote Marquí, pero vamos que perde un poquinho. Iago. Prata, eu creo que para Juan. Eu collinlle 40 a Iago. E vamos ver agora. Eu creo que ese segundo posto é para Juan Rodríguez do Laracha. Foi un poquinho máis rápido a poñer esa man na parede, un pouco máis rápido que Mario. Vamos a ver ahora aquí na repetición. En todo caso, non defraudou nada esta última proba individual. Iago gañou, sí, tocou en segundo lugar Juan, terceiro Mario, cuarto Andrés do CNS, quinto Nico Baños do CNS, sexto lugar para Luis Negreira. Última proba xa individual e polo tanto pasamos a última proba por equipos infantil femenino. Xa temos preparadas as chicas do 4x50 combinado, tamén chamado o tubo, non? Tubo. Temos nesa Serie 1 pola calle 2 ao Club Natación Santa Comba, pola calle 3 ao Club Natación e Salvamento A Estrada, pola calle 4 ao Club Acuático Umia. Gabi, vamos a explicarlle a toda a xente que nos está seguindo moi rapidamente en que consiste este último relevo. 4 deportistas. A primeira deportista nadará 50 metros libres sen ningún tipo de material. A segunda deportista nadará 50 metros con aletas. A terceira deportista collerá o floppy, nadará 50 metros crawl co floppy, entregaralle ese floppy a cuarta deportista que arrastrará con aletas. Unha das probas, bueno, relevo, aí podemos coincidir conxuntamente co relevo de arrastre, un dos relevos máis espectaculares deste deporte, e co que daremos colofón a este campeonato galego infantil cadete. Antes de acabar, de novo agradecerche como sempre, Gabri, a túa disposición, a túa, bueno, as túas ganas, a túa actitud e sobre todo os coñecementos que sempre pos a disposición de todo o mundo deste deporte. É unha maravilla compartir mañáns e tardes contigo. Seguro que esa de hoxe non é a última, seguro que haberá moitas máis. Eu creo que isto de streaming veu para quedarse, non? A verdade é que igualmente, Rubén, estou encantado de compartir bueno, a tarde da semana pasada contigo, esta tarde de hoxe, que bueno, nos deparou tantas alegrías comentando o deporte que tanto nos gusta, e sobre todo eu creo que o mellor, non? Compartindo
opinións, bueno, poden decir así unha charla dun domingo de amigos. Entre amigos, non? Bueno, dunha xeración xa máis antiga, eu... E a xeración nova que ven aí, non? Nova xeración. Aí está. Podes decir que, bueno, recoñéndote o cable da túa tal, tantas alegrías e tantas afonías que imos a ter. Ahora eu se me propuxen chegar a casa e non dar ni unha palabra hasta mañán, non podo, sinto pola familia, pero non podo falar máis hoxe, xa cubrín o cupo de toda a semana. Sí, sí. Hemos aí ese duelo entre o CNS e o Santa Comba, ven un poquinho por detrás o Acuático Umia, nesta primeira serie do relevo tubo femenino infantil. Xa decimos, bueno, emprenden, como decíamos xa antes, esa terceira posta, a posta na que decíamos, teñen que nadar 50 metros co floppy, vemos como a deportista do Santa Comba vai moi adiante, non? Non sei que problema tivo aí o deportista do CNS, non sei se problema cas gafas ou algo, non? Pouco a pouco segue adiantando posicións. Xa colle a deportista do Club Acuático Umia. Todo se dicirá nesta última posta que recordamos son bueno, ten que facer ese cambio, darlle a cuarta deportista, non? A terceira deportista agarrarse rapidamente ao floppy, cousa que, bueno, tantas desgracias nos deu a algún, non? Sí, é un cambio complicadísimo, o vemos, moi complicado. Faino moi ben o Acuático Umia. Aí arranca Xiba Uzón con moita potencia. Bueno, é un cambio, non é fácil, hai que darlle, bueno, que o cuarto deportista colla esa cincha. E vamos a ver ese último volteo que tamén é complicado porque recordamos que a deportista que está neste caso agarrando floppy non pode moverse ata que pase a compañeira. Acaba a serie moi ben o Acuático Umia, vai a gañar a serie. Aí vemos en imaxes a Carla Xi e gaña con 3-0-3. Umia. Segundo tempo para CNS con 3-11. E ahora vemos ao Santa Comba con 3-16. Final xa desta primeira serie do 4x50 combinado infantil femenino. Pasaremos agora a segunda serie onde, como ven sendo corrente neste día de hoxe, é onde se deciden os equipos, neste caso as chicas, campeoas galegas. Co permiso do Umia, que fíxose 3-0-3. Digamos, ler aí rapidamente unha mensaxe, bueno, da Federación, aí por parte de Nuria, da Presidenta, que nos di antes de acabar, agradeceros aos dous a vosa narración, como sempre, impresionante. Gracias por compartir con nós a vosa pasión polo salvamento. A ti, Rubén, gracias pola organización de novo moi boa. E Nuria sinta a súa ausencia física hoxe con nós e espera vernos o fin de semana que ven en Ourense. Nuria, un abrazo grande, moito ánimo. Superedes rapidamente ese COVID e que podamos vernos o fin de semana que ven en Ourense e que podamos falar pois un ratiño e saber se te podemos ter ali no posto de comentarista e falamos, bueno, pues, un pouquiño de como vai isto, que nós creemos que vai en xeral o salvamento por un bo camiño, non? Arranca a última serie, a serie decisiva que vai a proclamar a esas chicas, a esas relevistas infantil femenino, campeoas galegas. Sal o Vila García con moita forza pola calle 2, moi seguida polo Sisca e polo Sal. Bueno, vemos que é o último relevo Gabri, aquí como se fora primeiro. Máxima frecuencia de brazos a deportista do Vila García. Máxima frecuencia tamén a deportista do Sisca, pasan en 37, un tempo moi bo para esta categoría, todo por decidir. Medallas, esas 3 medallas de ouro, prata e bronce
por decidir. Primeiro lugar, vemos que continúa Salvamento Vila García. Ahora dan o volteo Laracha e Sisca. Vemos neste caso que as deportistas nadan tamén axudándose con moita potencia desas aletas que levan. Vamos a ver agora esta parte crucial, que é a terceira posta, a posta máis difícil. Terceira posta na que emprenden xa ese 50 metros de nado co floppy, ese floppy que nos pode volver unha resistencia. Temos que evitar, como lle pasa a deportista do Sal da calle 4, ese rozamento ca corchera, manternos na zona central da calle, porque se o floppy xa nos fai resistencia, ese aspecto aínda pode ser moito peor, non? Sí, ese floppy que nos deu alegrías, ese cambio e algunhas tristezas. Estaba recordando agora algunha, justamente pasaba a min con ese floppy, pero bueno, parte do xogo. Evidentemente un cambio rápido, Gabri, pues vamos, axuda moitísimo a conseguir esa victoria, y vamos a narrar estes últimos 25 metros. Todo se va a decidir neses últimos 25 metros. Que bo final nos espera, Rubén, desta última infantil femenino. Temos aí a deportistas do Sal, Ollo que Sal, consiguen unha gran ventaxa. Vamos a ver, segundo, terceiro posto, Sisca, Vila García, Sisca. Chega o Sal, para Sal. En segunda posición. Eu creo que Vila García. En terceiro lugar, chega o club Salvamento Socorrismo. Creo que Vila García, Creo que Vila García. Vamos a ver aí a foto finish. 2:32 lle pillei eu, pero bueno, pillei así. Estaba mirando máis para o final que para o reloxo, Gabi. En todo caso, que bonito que un relevo de 200 metros se decida nestes últimos 25-30 metros. Vamos a ver ahora aquí a repetición. Eu creo que sí, tocou claramente o Vila García, que é prata, bronce para Sisca, é pegadísimo. Cerceda, que consigue un magnífico tamén, moi meritorio cuarto lugar. En quinto chegou o Salvar. Ante penúltima proba, Gabi, relevo 4x50 infantil masculino, serie única. Vamos a nomealo aí rapidamente. Temos aí nesa serie única, nesta serie 1, pola calle 1 ao Club Salvamento Vila García, pola calle 2 ao Club Natación Salvamento Estrada, pola calle 3 ao Club Salvamento Socorrismo Carballo, pola calle 4 ao Club Acuático Umia, pola calle 5 ao Club Salvamento Acuático Laracha e pola calle 6 ao Club Salvamento Arteixo. Vamos ahora a esta penúltima serie. Recordarvos a todas e a todos que non deixedes a conexión cando remate a última proba, que vai ser o relevo na categoría cadete masculina, que agardedes un par de minutiños. Vamos a ir a publicidade e vamos a baixar para a zona dos trofeos e vamos a narrar en directo quenes son os mellores deportistas deste campeonato e, por suposto, quen son os 3 mellores clubes deste campeonato galego. Si te encuentras frente al silencio, pronto te darás cuenta de todo, de todo. Y quizá hayas andado el Xa arranca aí esa serie única, vai arrancar e vemos problemas nalgunha das calles. Pitido inicial desa serie infantil masculino. Vemos como se impón o Club Sisca nos primeiros metros. Bueno, unha saída un pouco rara aí, non, Gabri? Vamos a... Sí, creo que estamos de acordo neso, Rubén.
Vamos a deixalo aí, non? Hai que tamén facer un pouco de polémica cos árbitros, que por suposto fan unha labor magnífica e que aproveitamos aquí para animar e sempre para, bueno, para pedirlle a todos os clubes que sigan animando a papás e a outra xente a formarse na arbitraxe, a formarse no Comité Galego de Árbitros de Salvamento e a botaron a man, porque sen eles non podemos seguir con este deporte. Non voy a seguir, además de que eu creo que é unha función moi bonita da arbitraxe, véselles aos deportistas a pé de pista, poderíamos decir, aos deportistas, sobre todo estes máis pequenos, como viven desde dentro, e ás veces tamén, os que nos pasa moito, non? Comprendernos. Sí, sen dúbida, sin ninguna duda. Temos ese paso por un 10 na primeiros dous deportistas do Sisca. En segundo lugar sae o Salvar, terceiro Salvamento Estrada, cuarto pelexando Umia e o Vila García. Vemos agora ese volteo do Sisca. En primeiro lugar, moi destacado ese gran relevo infantil masculino que teñen o equipo de Carballo. Vemos a los resto de volteos. Vai a ser de novo un final apretado, sobre todo para a prata e o bronce. Vamos a ver que pasa. O Sisca moi destacado, teñen que cometer un erro moi grande para non gañar a proba, pero vamos a ver esa prata e ese bronce. Todo pode pasar. Ollo estes cambios. Moi fuerte os deportistas do Club Sisca, arrancan moi fuerte os deportistas dos CNS, tamén seguidos por deportistas do Umia. Recordamos que se xogan o título de campeóns galegos. Sí. E aí saen os últimos 25 metros, tanto Sisca como CNS. Bo cambio do Sisca e do CNS. E parece ser que o terceiro lugar vai a ser para o Aquático Umia. Sería unha medalla merecidísima tamén para o Club de Caldas. Gaña o Sisca, Gabri. En primeiro lugar, 2.32. un tempo de 2.32. Segunda posición, o CNS con 2.34. E bronce para Umia. Que contento me pon isto, Gabi. 2.40 para ese relevo. Como merecen estes rapaces, este relevo novo. Fago un pouco de proselitismo aí para a casa, pero me pon moi contento ver este relevo aí con Saúl, que xa leva anos, pero o resto de deportistas son debutantes no Umia. Bueno, este ano tivemos aí pois unha renovación e tivemos un montón de deportistas novos. Ponme moi contento ver quen hallan esta medalla de bronce. Vamos a ver quen chegou en cuarto lugar. Eu creo que o Salvamento Vila García. Aí o vemos agora. Eu creo que sí, sen dúbida Vila García. En quinto lugar chegaba o Laracha, moi pegado do Salvar de Arteixo. Ouro Sisca, prata Estrada, bronce Aquático Umia. Moi ben, estes deportistas, unha gran final, grandes postas nos últimos 4 relevos, ben por eles, e pasamos agora a 4x50 combinado, cadete femenino, cambio de categoría. Nesta serie 1 van a ser 2 series. Temos na calle 2 o Club Salvamento Arteixo, na calle 3 o Club Natación Salvamento Estrada, na calle 4 o Club Salvamento Acuático Laracha e pola calle 5 o Club Acuático Pontevedra. Vamos a comentar rápidamente resultados que temos por aquí. Cheganos o 50 remolque cadete masculino. En quinto lugar quedou Roy Loureiro do CNS. Cuarto Andrés Carballeda, CNS. Bronce para Mario Chacón do Sada. Prata, Juan Martín do Sal e ouro para Iago Lema, que obviamos hai un anaquiño do Sisca. O 50 remolque cadete femenino, quinto posto foi para Xiana López do Sada. Cuarto Lucía Añón do Sal. Bronce para Lidia Boi do Umia. Prata para Jimena Rodríguez do Salvar e ouro Carolina Baliño con ese 41-52. Na categoría infantil masculino, en quinto lugar quedaba Víctor Rodríguez do Santa Comba. Cuarto Mateo Payas do Sisca. Bronce Damián Laje do Vila García. Prata para Pedro Camaño do Sal e ouro para Leo Marín con 48-74. Por último, no 50 remolque infantil femenino,
Quinto lugar para Marta e Iris do Sisca. Cuarto, Elena Pena do Cerceda. Terceiro, Lucía García do Cerceda. Prata para Gisela Becerra do Sal. E ouro para Ainhoa Sagún do Cenese. Xa estamos nesa terceira posta. Lidera o relevo de Arteixo, seguido polo Club Sal, en terceiro lugar polo Club Natación A Estrada. Ver esta posta de 50 metros, nado con ese floppy, con ese tubo de remolque que llevan a pasar ahora as deportistas dime Jorge aquí, Jorge Vega, si estás sacando a calculadora, creo que non hai moito que sacar hoxe. Creo que está claro o equipo que vai ser campeón. Imos ver ahora en nada, 5 minutos. Veremos xa, mentras vemos nesta calle 4 as deportistas do Club Acuático Laracha, como lideran esos primeiros dos 2.25 que temos. Deportistas do Sal que fan unha gran salida. Esas deportistas do Sal que xa se aproximan os últimos 5 metros e lideran esta prova con tempo de 1.16, 2.19 a Estrada. En terceiro lugar, 2.21, se non me equivoco, o Club Salvamento Arteixo. Vamos a ter en conta estes tempos. Tremendos relevos los tres clubes, Laracha, Estrada e Salvar. E ahora vemos a finalización do relevo cadete femenino do Club Sapo. Chegan tamén agora, tempo de 2.44, un aplauso enorme tamén para elas, para o Club Sapo, nos clubes, decíamos, máis míticos, máis lonxevos deste deporte en Galicia. Gabi, quedanos, eu creo que, vamos a ver, dúas series. Esta serie, cadete femenino, unha serie cadete masculino. E vamos alá rápidamente a comentar os clubes que van a participar nesta serie. Sí, nesta segunda serie vamos ter pola calle 1 o Club Salvamento Sada, pola calle 2 o Club Natación Cerceda, na calle 3 o Club Salvamento Socorrismo Carballo, na calle 4 o Club Acuático Umia e na calle 5 o Club Salvamento Vila García. Preparándose, aí como vemos en plano, as deportistas do Umia e do Vila García suben xa as primeiras relevistas que farán un total de 50 metros nado libre. Aí vemos esa última serie do 4x50, tubo 4x50 combinado. Arranca de novo destacado Club Sisca, pasa por 14 a primeira relevista no primeiro 25, absolutamente desatada. E vemos seguindo a deportista do Club Umia e tamén o CNS. Recordamos, temos como referencia 2.17 feitos antes polo Laracha, ese 2.17 que marcan ahora mesmo o mellor tempo, marcan ahora o ouro. E aquí seguimos vendo moi destacada o Club Sisca. Segundo... Sí, Umia, Vila García, bueno, hai pelexa aí, non? Estamos vendo ahora na cámara. Sí, segundas relevistas. Salta xa a terceira revista do Club Sisca. Tamén as do Vila García e do Umia. Sí, sí. Unha gran ventaxa por as deportistas do Sisca, pero bueno, vemos que aí o Club Acuático Umia garda a súa baza para o final. Garda Lidia para o final, para conseguir pelexar por esa medalla de prata, medalla de ouro. Vai a ser moi complicado que se escape o Sisca. Falamos sempre, evidentemente, de que non haxa ningún problema nese cambio, nese momento crítico, ese cambio de floppy. Vamos a ver ahora. Cambio xa por parte do Club Carballés. Cambio limpio, cambio rápido. Cambio tamén polos de Vila García. E segundo lugar, o Vila García moi ben. O Umia tamén o fai moi rápido.
Y ahora vamos a ver esa pelea final. O Sisca vai moi destacado diante, vai a gañar. Vamos a ver se consigue mirar ese 2-7, eu creo que sí. Leva ahora un 58. Y o que sí, vamos a ver se tanto Umia como Vilagarcía consiguen remontar. Moi empatados, pero... Oye a Lidia, Pero oye Umia. o Umia consigue facerse 2-11 o Sisca. E a ver o Umia. en segundo lugar. Temos o Club Acuático Umia. En terceiro o Club Salvamento Vilagarcía. En cuarto lugar chega o Club Salvamento Arteixo. E por último, pola calle 1, o Club Salvamento Sada. Sí, vamos a ver esas décimas, Gabri, porque antes tamén fixo 2-17. Bueno, digamos que ouro está claro para o Sisca, pero esa prata vamos a ver por certo, creo que hai novo récord galego aí. Vamos a ver ahora si temos tempo a comentalo, pero bueno, o récord galego anterior era 2-16 por parte do Umia no ano 2015 e eu creo que sin duda estamos vendo. Estámonos despistando un pouquiño. Estamos vendo infantil. O récord cadete é 2-10, en todo caso, hai a andarlle moi cerca ao Sisca. Eu tomeille 2-12, en todo caso, espectacular. Moi bo tempo, boa carreira do Club Carballés, ao igual que do Vilagarcía e do Umia, e dará comezo agora a última, agora sí, ultimísima serie do campeonato. Están xa preparados os devorridos con este masculino do 4x50 combinado. Nesta serie única temos pola calle 1 o Club Salvamento Sada, pola calle 2 o Club Natación Salvamento Estrada, pola calle 3 o Club Acuático Umia, pola calle 4 o Club Salvamento Acuático Laracha, pola calle 5 o Club Salvamento Socorrismo Carballo e na calle 6 o Club Salvamento Acuático Pontevedra. Vamos con esta última serie, Gabri. De novo recordamos a toda a xente que non corten conexión. Iremos un minuto a publicidade, conectarémonos de novo desde a zona de entrega de trofeos para narrar este final, a ver como queda este campeonato galego. Entraremos en la última serie. De novo CNS en primer lugar. Primeira posición para CNS. Parcial de 30. Moi bo parcial. Segunda posición para o Sisca. Terceira para o Club Acuático Umia. E vemos xa como se están emparellando primeira e segunda posición. Moi importante este subacuático, moi aproveitado polo deportista do Sisca. Todo se decidirá nestas últimas dúas postas, Rubén. Xa saltan os terceiros relevistas, tanto do CNS como do Sisca. E vai a posta acaba de facer o deportista do Sada, remontando varios postos. Vemos aí nas pantallas en primeiro lugar destacado Estrada, varios metros de ventaxa, 4 ou 5 segundos, é difícil que se escape ouro. A pelexa vai estar aí nese bronce entre Umia, o Sada e tamén co permiso do Sapo aquí na pista 6. E vamos a ver, ahora estamos vendo ese último momento crítico, CNS, o cambio rápido, limpo, moi ben. Ahora chega en segundo lugar o Sisca, tamén cambio rápido, agarran ben o floppy. A ver ahora Umia, moi ben tamén ese cambio, e tamén o Sada. Umia Sada, que van a disputarse a terceira posición, pero aparece de novo polo Sada Mario Chacón. Pero temos xa os últimos campeóns galegos desta tarde, o CNS con tempo de 2:03. 2:03, impresionante. Prata vai ser para o Sisca e bronce para o Sada. Cuarto lugar vai chegar, eu creo que o Sapo. Quinto lugar para o Acuático Umia. E agora vemos o Sada, perdón, o Sal en sexto lugar. Gabi, o Dito. Vamos un minuto a publicidade e volvemos a agora dar os volvemos. Trofeos. Vémonos agora.
Está sendo unha competición moi dura. Exixe constancia, disciplina, fortaleza mental e non permite baixar a garda en ningún momento. Sigamos intentando superarnos a nós mesmos, ser mellores con nosos rivais, traballar coa base, dar pasos cara a igualdade. Sigamos sendo fortes co deporte, iso sí, sempre con sentidiño. Nos tempos da COVID, somos paixón e resiliencia. Somos o Deporte Federado Galego. Pregunta en general eu vou dicindo nombres. Vale, estamos aquí de volta, agora xa coa primeira entrevista da tarde, segunda do día. Temos aquí ao gran Enrique Ramilo, entrenador do CNS A Estrada. Que tal, Enrique, como veches este campeonato? Bueno, a verdade é que moi ben. A verdade, a tarde saliu mellor do esperado. En general, pola organización, é todo un campeonato moi rápido, moi ben feito. En tanto o deporte, a verdade é que moi contento, moi orgulloso dos rapaces que deron un rendimiento esperado, pero bueno, pode salir ben, pode salir mal. Un resultado moi destacados, por exemplo, polos cadete masculino, que agora vimos no relevo, imbatibles. Fixeron tamén un récord, se non me equivoco, no 4x25 arrastre, e tamén se quer citar algún deportista individual. Sí, a verdade é que tocounos unha generación de cadetes masculino moi boa, e iso que tres deles son de primeiro ano aínda, o ano que ven aínda serán cadetes. A verdade é que entrenan moi duro, son dos que nunca faltan, teñen un grupo moi bo de entrenamento que para min é o máis importante, e destacar tamén a Carolina e a Alexia, que tanto Carolina polas cualidades físicas que ten e a Alexia polo esforzo, tamén merecen que se lle destaque nesta entrevista. Bueno, pois eu creo que como entrenador é un orgullo moi grande ver que se ven recompensados os esforzos nos entrenamentos. Sí. E bueno, se queres aportar algo máis, Enrique? No, tamén darlle a noraboa aos infantiles, Leo, que levou 3 ouros, un espectáculo, a Ainhoa tamén levando 2 medallas, Lidia, medalla individual. A verdade é que moi contento. Pois moitas gracias, Enrique. Gracias a vos. Vamos un poquinho a publicidade, un momentiño, e volvemos agora con outra entrevista dun entrenador galego tamén. Hasta ahora. Si te encuentras frente al silencio, pronto te darás cuenta de todo, de todo. Y quizás
en cuanto puedas. Camina a Galicia. Estamos agora con dos grandes entrenadores tamén do Sarmento galego, en concreto do Sarmento Acuático Laracha. Borja, moi boas tardes. Boas tardes, Gabriel. Que tal esta sensación no campeonato infantil cadete? Ben, a verdade é que fixeron bastante ben tanto a categoría infantil como a cadete, tiveron os resultados que se merecían, ao final os entrenamientos dan os frutos e a xente que entrena ten os seus frutos, é así. Tuvemos aí, bueno, vimos un resultado destacados das infantiles femenino, ao igual que de outros deportistas como poden ser Luís, Pedro, Juan tamén. Sí, as chicas a verdade é que son moi competitivas as infantiles, xa entrenando dando todo, competindo fan moi bo relevo, dan todo, cando se botan a nadar dan todo. Juan Martín e Luís xa entrenan cos maiores, temos un grupo de entrenamiento cos maiores e notase moito, van como se non foran cadetes. Para min non son cadetes, son como un animal máis dos maiores. Bueno, que expectativas tedes aquí aos campeonatos de España, tamén á praia, non sei, se nos podes contar algo? No, sí, a ver, nós por agora ainda non entrenamos nada na playa, empezaremos a partir de agora. Sí que hai un par deles que fixeron xa a mínima neste campeonato, algún xa a tiña. Seguiremos con un bloque de entrenamiento e a dalo todo, a separar un día de playa e os outros de piscina para poder facer un bo entrenamiento de piscina e playa. Bueno, pois tamén citar a túa axuda de Noelia tamén, que está aí tamén ao Pedro Cañón, non? Sí, está aguantando comigo, que ten moito que aguantar. Bueno, pois un abrazo enorme a ti, a Noelia e a todos os deportistas do SAL. Moitas gracias. Moitas gracias a vos tamén. Non a violencia física nin psicolóxica, non a violencia económica nin a sexual, non os abusos sexuais, non o acoso sexual, non a trata de mulleres e nenas explotadas sexualmente, non o maltrato, non o maltratador, non o machismo, porque fronte á violencia de xénero só cabe unha resposta, sen ningún xénero de dúbida. Non. Saiamos disto con sentidiño. Cando fagas deporte, aumenta a distancia de seguridade canto máis rápido vayas. Procura non tocar mobiliario urbano nin compartir material deportivo. Segue as recomendacións sanitarias e ten sentidiño. Infórmate en coronavirus.sergas.gal ou no 900 400 116. Xunta de Galicia. Sae para sentirte mellor, para convivir, para facer equipo. Sae a esquecerte dos problemas, a divertirte ou a bater o récord do mundo, pero sae. Porque se saes a facer deporte, calquera deporte, cando volvas xa non serás o mesmo. Deporte galego. Sae aí e móvete. Está sendo unha competición moi dura. Exixe constancia, disciplina, fortaleza mental e non permite baixar a garda en ningún momento. Sigamos intentando superarnos a nós mesmos, ser mellores con nosos rivais, traballar coa base, dar pasos cara a igualdade. Sigamos sendo fortes co deporte, iso sí, sempre con sentidiño. Nos tempos da COVID, somos paixón e resiliencia. Somos o Deporte Federado Galego. Non a violencia física nin psicolóxica, non a violencia económica nin a sexual, non os abusos sexuais, non o acoso sexual, non a trata de mulleres e nenas explotadas sexualmente, non o maltrato, non o maltratador, non o machismo, porque fronte á violencia de xénero só cabe unha resposta, sen ningún xénero de dúbida. Non.
Volvemos en directo para toda a xente que nos está seguindo e tamén para a xente que estamos na piscina. Vamos a facer entrega dos trofeos a mellores clubes. Pedímoslle tanto a Xavi como a Antía tamén a un representante do UMIA, mesmamente Noemí ou alguén máis, que se acerquen á cámara de premiación e vamos a dar rapidamente os resultados, os mellores clubes nas diferentes clasificacións. Empezamos, Gabi, polo infantil femenino. En terceiro lugar En terceiro lugar temos o Club Natación e Salvamento A Estrada. Que se acheguen a recibir o trofeo infantil feminino. Terceiro clasificado, rápido, alguén do CNS Estrada, algunha rapaza infantil femenina. Sí, algunha rapaza rápido, por favor. Alguén do CNS que baixa a recoller o trofeo a terceira clasificada infantil femenina. Vamos a seguir. Vexos ali os do CNS que non se creen aínda ese terceiro posto na categoría infantil femenino. Na segunda posición, subcampeonas galegas infantil femenino, o Club Salvamento Laracha. Que veña alguén a recoller o premio infantil femenino. Vamos a ver se facemos isto un pouco rápido. Repetimos, terceiro clasificadas o CNS, segundas o SAL. Hai trofeo, mozas, vinde por aquí que hai un trofeo aí para recoller. Por favor, canto antes os deamos, antes acabamos e, por suposto, antes marchamos para casa todas e todos. Non ven nadie. Bueno, vamos a dar ao campeón, a campeona galega, Club Campeón Galego Infantil Femenino. Vai para o Club Natación Cerceda. Entregan os trofeos Antía García, Xavi Calvo e tamén, por favor, a representante do Club Acuático UMIA que se achegue, por favor, Noemí, se podes. Noemí, se podes achegarte a entregar trofeos tamén. Vamos a intentar facelo todo un pouco máis rápido. Por famosas. Xa temos por aquí as deportistas terceiras clasificadas da Estrada. Segundos clasificados foron o Club Sal, e como primeiros clasificados temos ao Salvamento Laracha, Club segundo Natación lugar, vinde, por Cerceda. favor, rápido. Infantil femenino. Vamos alá, mozas. Botade unha carreira, por favor. Recordar que seguimos aí en directo. Había un montón de xente véndonos, seguíndonos. Agradecemos de novo, como sempre, a Barbatana por botarnos unha man, ao Concello de Caldas e a todos os pais do Club Acuático UMIA que nos axudaron hoxe. Ahora sí, un aplauso, entregan os trofeos. Subcampeonas galegas Sal, campeonas galegas Cerceda. E seguimos. Por favor, está dependentes, que vamos a dar ahora os tres primeiros clasificados infantil masculino. En terceiro lugar, infantil masculino, temos o Club Salvamento Vila García. Club Salvamento Vila García, que tivo un total de 146 puntos. Vamos a... Muy ben. Que pase todo o mundo por aquí por diante. Saludad a cámara tamén. Hola. Aí, vamos. Isto, o directo é así. O directo son cosas de directo. Vamos a pedirlle rapidez aos clubes. En segundo lugar, con 195 puntos, categoría infantil masculino, Club Salvamento Estrada. Por favor, que se acheguen aquí os infantil masculino do Club Salvamento Estrada.
Gaby, esta voy a dar a ti. En primer lugar, con un total de 205 puntos, el campeón galego infantil masculino, Ken Gabri. Con 205 puntazos, temos o Club Salvamento e Socorrismo Carballo. Incontestable victoria, Gaby. 205 puntos nesta categoría infantil masculino. Arrasante victoria dos rapaces infantís masculinos, xa aproximándose ao... Bueno, nesta ocasión pudemos ter podium, a semana pasada non pudemos en Cerceda, pero bueno, a ocasión requiriu. Suposto, entregan os premios de novo Antía García, campeona do mundo, Noemí Agrasar, vicepresidente de UMIA, e Xavi Calvo, pola empresa barbatana, polo UMIA, por todo. Xavi un pouco por todo. Esos 3 galardóns aos mellores equipos, neste caso infantiles, un aplauso para eles. E agora vamos a dar en directo tamén o resultado cadete femenino. Moitas gracias, mozos, saíde por aí. Vamos a dar ahora rápidamente os resultados da categoría cadete femenino. En terceiro posto, cun total de 184 puntos, temos o Salvamento Acuático Laracha. Un Salvamento Acuático Laracha que fixo, bueno, unha xornada Excelente campeonato. Falabas ahora con entrenador, ¿no? Falaba ahora con Borja que, bueno, nos decían a importancia dos adestramentos, que se esforzan moito, e como decía él, xa hai algún que non se considera que entrene con maiores, considerase que xa son auténticos animales, como dixo él. Imos alá con esta segunda posición con 209 puntos. Subcampeonas galegas, cadete femenino, o Club Acuático UMIA. Segunda posición para o club local. Bueno, a Lidia que gañou non sei cantos euros, vou ter que preguntarlle para enviar mañá a nota de prensa. Eu creo que gañou 4 ou 5 además de mandar récord galegos. Plus marquista xa galega. Maramos ese equipo. E bueno, en primeiro lugar, mucho deixar a ti de novo, en primeiro lugar, con 253 puntos. Con 253 puntos vamos ter o Club Salvamento Socorrismo Carballo. Campeonas galegas tamén nesta categoría, Club Sisca, Club Salvamento e Socorrismo de Carballo. Gabri, levades hoxe, viñades, bueno, no autobús con non sei cantos kilos e marchades con bastantes máis. Non por comer en Caldas, que tamén se come ben, pero senón por todas esas medallas, todos esos trofeos que entregades. Fan entrega ahora Javi Magariños por parte do Comité Galego de Árbitros, Antía García e Xavi Calvo. Un aplauso forte á categoría cadete femenino. Vamos alá coa categoría cadete masculino. En terceiro lugar, con 208 puntos, o Club Salvamento Laracha. O Salvamento Laracha que, bueno, al final pesca en todas as categorías. Sí. Teñen un equipo cadete masculino impresionante. Dos deportistas, eu creo que fixeron doblete en varias das probas. En varias probas, como pode ser, como decía Borja, Pedro, como pode ser Luis, como pode ser Juan. Bueno, en todas as probas non están en primeiras posicións, pero collen un montón de puntos porque están aí. Vamos coa segunda posición. En segunda posición, cun total de 220 puntos, temos o Club Natación e Salvamento a Estrada. Esta buena darego, non?
Moi ben Aquí, os... Gabi, vamos a vernos en directo, non nos escoita nadie, está buena Garego tamén. Ahora que non nos escoita nadie. Nadie, creo que nadie, seguramente. Segundo lugar para o CNS, tamén un premio moi merecido, fixeron un campeonato espectacular, xa viñan demostrando durante toda a temporada ese resultado nas ligas galegas e aquí está reflexado no seu campeonato. En primeiro lugar, con 234 puntos, e campións galegos, cadete masculino, Club Salvamento Socorrismo Carballo, Sisca. Moi ben tamén o Club Carballés, que, bueno, ven de acadar os grandes méritos nas pruebas de equipos tamén, pero sobre todo individuais, con gran presencia nas últimas series, ao igual que pasou cos deportistas estradenses. Noraboa, club vencedor, auténtico equipazo, 8 deportistas, aí suben arriba, entrega o trofeo a Antía García. Qué bonito, Gabri, volver a poder subir aos podios, non? Qué bonito volver a... Xa facía os anos que isto non se podía ver. Ahora, polo menos, podemos ver a través dunha pantalla. Ojalá pronto podades ver a través dos vosos ollos. Noraboa, vamos a la hora cos 3 mellores clubes na categoría conxunta infantil. Terceiro lugar con 306 puntos para o Club Salvamento Vilagarcía. Salvamento Vilagarcía, que se convirte no terceiro mellor club galego en categoría infantil. Aí o que demostra é que siga habendo unha canteira moi importante neste club, Gabri. Unha cuna sobre todo de nadadores, como decíamos pola mañán e tamén a tarde, pero bueno, que destacan xa en todas as probas, aí os vemos, non? Cheos de medallas. Vamos a seguir para facer un pouco máis rápido isto. Gabi, quen quedou en segundo lugar? En segunda posición, cun total de 348 puntos, o Club Salvamento e Socorrismo Carballo. Vamos, aplauso. Ese segundo posto a veces sempre é unha alegría, pero sempre esperas o primeiro. E campeonas galegos, galegas da categoría infantil conxunta con 358 puntos, o Club Salvamento A Estrada. Como íamos dicindo antes, a Estrada un gran clube en crecemento, grazas ao seu entrenador co que antes falamos, con Enrique. O Club Salvamento Estrada acaba de proclamarse campeón infantil. Se veñen aí, non estábamos vendo arriba, nada. Bueno, este es emoción. Levos arriba. Vamos a pedirle ao Club CNS, por favor. Non sei se están arriba alguén xa. Vamos a pedirle un poquinho de rapidez aos clubes. Todos queremos acabar o antes posible. Vamos ben de hora. Vamos a entregar os premios. Javi Magariños, veña, dalle. Javi, non tardes. Vamos, Javi. Vamos a entregar os premios, veña, vamos a darlos xa, senón. Veña. Un aplauso para os 3 primeiros clasificados en categoría infantil. Veña rápido para a foto, veña rápido. Gran canteira que ten agora mesmo, como decíamos antes, o CNS. Deportistas comandados por Enrique, que tuvamos antes aquí falados con él. Moi ilusionado, vin a Enrique, bueno, isto é ser merecido. Sí. Noraboa. Vamos a dar ahora
Vamos a dar ahora o penúltimo premio. Terceiro club clasificado a la categoría conxunta cadete con 372 puntos, o club Salvamento Estrada, categoría conxunta cadete. Noraboa, de novo, os rapaces estradenses no podium do Campeonato Galego Infantil Cadete. Daremos agora mesmo, vamos a dar os segundos clasificados: xeral cadete masculino, Cadete conxunta. cadete conxunta, perdón, con 410 puntos. Temos o Club Salvamento Acuático Laracha. Creo que non se enteraron, repite que non se enteraron. En segunda posición, o Club Salvamento Acuático Laracha. Segunda posición, cadete conxunta masculina e femenina para o Laracha. Acérquense rápido e vamos a dar rapidísimamente o club campeón na categoría cadete conxunta masculina e femenina con 517 puntos, o Sisca. Bueno, vemos que os rapaces non teñen prisa por marchar, Gabri. No, bueno, é un cúmulo de emocións, non? O que vimos hoxe, e ora aínda máis. Enorme canteira. Aí sube todo o mundo, non? Todo o mundo merece o premio, todo o mundo puntuou. Todo o mundo se sube a ese barco, que bueno, tanto le vamos esperando, estas categorías base, aínda máis. Bueno, creo que ahora vamos a dar o último trofeo que queda aí. Queda un trofeo, o trofeo ao mellor club galego nas categorías conxuntas infantil e cadete, o mellor club galego do campeonato, que con 865 puntos é o Club Sisca. O Club Sisca que gaña cunha diferencia, Gabri, notable de, bueno, 100 e pico puntos ao CNS, que consigue o segundo lugar. O Laracha en terceiro lugar con 699 puntos. O Club Vila García acaba en cuarto lugar con 561. E o Acuático Umia en quinto lugar con 439. Vai facer entrega a este trofeo Antía García, campeona do mundo. Hai entregarlle a Antía García, campeona do mundo, o trofeo ao Club Sisca. Un aplauso ao mellor club de Galicia infantil cadete. Bueno, Gabi, ahora sí, ahora coa misma, un auténtico placer. Moitas gracias, Rubén, por estar un ano máis aquí. A ti verémoslo a semana que ven, ali comentando, e tamén podemos dar... Bueno, a ver que pasa. A ver que pasa. Igual me meto na auga. Alguna sorpresa vai a haber. Igual me meto na auga. Nada, moitísimas gracias a todos por seguirnos. Foi un auténtico placer. Gracias a RS Provídeos. Gracias ao Concello de Caldas. Gracias á Federación Galega. E sobre todo, gracias a ti e gracias a los deportistas que facedes posible isto. Sen máis, vémonos a semana que ven. Gabri, moitas gracias, Rubén. Hasta logo, despedimos. Boas noites.